Damos inicio á sesión ordinaria do Pleno do martes 27 de maio de 2025. Señor secretario, ten a palabra. Boa tarde de novo a todos e a todas. O primeiro do día é a aprobación se procede do borrador da acta da sesión anterior. O punto seguinte é a dación de conta dos decretos de alcaldía e asuntos varios. Punto seguinte. E o punto terceiro, modificación das bases de execución do orzamento 2024 relativa ás subvencións nominativas de 2025. Voceiro do Grupo de Goberno ten a palabra. Vale, moitas grazas, señora alcaldesa. Ben, o orzamento que está en vigencia actualmente, prorrogado do orzamento aprobado no ano 2024, e logo dun cambio normativo que a partir do ano 2019 nesas prórrogas orzamentarias non se poden incluir as subvencións nominativas que figuren no documento anterior, propoñemos para poder seguir mantendo e tramitando esas tres subvencións nominativas que ían recollidas no orzamento para contribuir na posta en funcionamento das actividades extraescolares levadas a cabo pola Asociación Concilia no CEIP Vales Villamarín e para contribuir nos gastos de funcionamento da Fundación CIEC ou nos gastos de funcionamento nas campañas de promoción do comercio local que leva a cabo a Asociación de Comerciantes e Empresarios Centro Comercial Aberto ACEBE, modificar a base de execución número 41 do orzamento en vixencia, o orzamento 2025 prorrogado do ano 2024 para incluir estas tres subvencións nominativas e poder tramitalas e asinar posteriormente os devanditos convenios cas tres entidades. Polo tanto, para poder levar a cabo isto hai que adoptar uns acordos por partes do Pleno da Corporación que son os seguintes e que vou a dar lectura tal e como figuran no expediente que todos e todas dispoñen. Primeiro, aprobar a modificación das bases de execución do orzamento co obxecto de incluir as subvencións nominativas do exercicio 2025, o apartado quinto da base 41 das de execución do orzamento quedaría redactado nos seguintes termos. No orzamento que se refiren estas bases terase dotado os créditos orzamentarios para atender as subvencións que se detallan no cadro anexo, cuxa concesión directa deberá tramitarse conforme o previsto nestas bases. Establecese como subvencións nominativas as seguintes: Asociación Cultural e Deportiva Concilia para actividades extraescolares e educativas no ano 2025 por importe de 11.000 euros, Fundación Centro Internacional da Estampa Contemporánea, co obxecto de promoción da difusión das artes plásticas e do arte gráfico no ano 2025 por importe de 20.000 euros, e Asociación de Comerciantes e Empresarios de Betanzos, Centro Comercial Aberto, que ten como obxecto a devandita subvención o funcionamento da entidade e promoción e dinamización do comercio durante o ano 2025 por un importe de 14.000 euros. En calquera caso, a dotación orzamentaria constitúe unha mera previsión e non supón compromiso municipal exigible polas entidades citadas nin comporta dereito subxectivo algún. Segundo, proceder aos trámites de publicidade previstos para aprobación do orzamento nos artigos 168 e seguintes do texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais. E terceiro, considerar elevados e definitivos estos acordos no caso de que non presente ningunha reclamación. Unha vez que o expediente este concluído, se podería proceder á firma dos convenios cas tres entidades. Nada máis nesta primeira intervención. Moitas grazas. Concelleiro non adscrito. Gracias, señora alcaldesa. Buenas noches a todos y a todas. Apoyamos totalmente a esta modificación, que lo mismo que apoyar a estas tres entidades que aquí se citan. La obligación de los concellos está siempre al lado de nuestros vecinos y también en este caso económicamente. Entonces, votos a favorables, nada más. Moitas grazas. Voceira nacionalista. Moitas grazas e moi boa noite a todas. Ben, pois dada a situación orzamentaria na que nos atopamos neste momento e como continuamos cun orzamento prorrogado, pois temos que realizar os trámites necesarios para o pagamento destas subvencións nominativas. Desde o noso punto de vista, estas tres asociacións desenvolven un labor básico e por iso consideramos que é oportuno este trámite que hoxe se trae a debate e aprobación e por ese motivo imos aprobalo. Nada máis. Moitas grazas. Voceira popular. Grazas, señora alcaldesa, e moi boa tarde a todos e a todas. Ben, pois trátase dun trámite, quer dizer, un trámite administrativo que, como informou pois o voceiro do Grupo de Goberno, non só depende dese orzamento prorrogado do ano 2024, senón tamén pois por esa modificación normativa que se introduciu e, polo tanto, é un trámite, un mero trámite, pero que é moi importante porque é para axilizar o pago desas subvencións nominativas, pois a Asociación Concilia, a CEBE,
e a Fundación CIEC, que, como todos sabemos, pois desenvolven unha labor importantísima no noso Concello e, polo tanto, evidentemente, o noso voto vai a ser favorable. Mais nada e gracias. Moitas grazas. Nada máis que agradecer o voto positivo dos grupos que así o manifestaron e trataremos de que o expediente, unha vez que transcorra o prazo legalmente establecido da exposición pública, pois tratar de axilizar o máximo posible a asinatura dos pertinentes convenios para que as entidades justifiquen os gastos e procedan ao cobro de cada unha das subvencións. Moitas grazas. Algo que engadir? Algo que engadir? Ben, pois, señor secretario, entendo que este punto se aproba por unanimidade e pasamos ao punto seguinte. O punto seguinte, o punto cuarto, a proposta de aprobación inicial do establecemento da prestación patrimonial polo servizo de comedor escolar e madrugadores. Moitas grazas. Ben, como saben todas e todos, o Concello xestiona o servizo de comedor e mañanceiros no CEI Francisco Vales Villamarín dende o ano 2013. Ata ese momento, este servizo era xestionado pola AMPA do centro, pero naquel momento o Concello diu un paso ao fronte, tendo en conta que o considerábamos un servizo esencial para facilitar á veciñanza un espazo fundamental para facilitar, como digo, a conciliación da vida persoal, familiar e laboral das familias e tamén para garantir o benestar das crianzas que se atopan en risco de exclusión social. Esta xestión, evidentemente, supón un esforzo moi importante de recursos humanos e orzamentarios para o noso Concello, pero entendémola como unha aposta imprescindible para este equipo de goberno. Este ano 2025 houbo que sacar a licitación de novo contrato, sacouse no 2013, no 17, no 21 e agora de novo estamos a realizar todos os trámites para que entre en vigor de cara ao inicio do vindeiro curso escolar. Como saben todos e todas os membros da corporación, os servizos técnicos municipais realizaron un estudo de custes que se viu incrementado, evidentemente, con relación ao do ano 2021, fundamentalmente por tres cuestións principalmente, que son pois o incremento do custe das materias primas, por unha banda, tamén o incremento do custo do transporte e, fundamentalmente, o incremento dos salarios que veñen dados polo incremento do salario mínimo interprofesional que celebramos todas e todos. Isto diu como resultado un prezo co que se sacou a licitación e este servizo foi axudicado a través dunha mesa de contratación na que participamos todos os grupos políticos, como saben, a un prezo de 95,60 euros ao mes para os nenos e nenas que acudan os 5 días da semana ao servizo de comedor. Hai que ter en conta, hai que decir, que este será o prezo durante 5 meses do curso, porque os outros 5 meses, que son o mes de setembro, decembro, xaneiro, o mes no que caia a Semana Santa e xuño, este prezo reducirase a 71,70. Ben, o que hoxe nos trae aquí é que unha vez axudicado o servizo a este prezo, como digo, pois compre realizar todos os trámites administrativos necesarios para, como decía, que este todo en vigor a principios do curso escolar. E o que hoxe nos trae aquí é a aprobación, o establecemento da prestación patrimonial de carácter público non tributaria para a prestación do servizo de comedor escolar e mañanceiros no CEI Francisco Vales Villamarín, que ten un nome moi rimbombante,
pero ven a ser, para que nos entendamos, o equivalente á ordenanza reguladora do prezo público do servizo que estaba en vigor ata este momento. Quero decir, antes de seguir, que o prezo resultado da licitación é un prezo que está acorde ao prezo real de mercado, se o comparamos con outros comedores escolares da nosa comunidade autónoma, tanto xestionados pola propia Xunta de Galicia como xestionados por diferentes AMPAs. E que está por debaixo de outros comedores escolares xestionados directamente por concellos. Aquí teño que decir que non atopamos moitos comedores escolares xestionados directamente por concellos. Traio dous, nos que ademais os gobernos son de diferente cor política. Seguro que hai máis, pero non nos atopei. Non podo asegurar que non haxa máis. Os dous que traio son o do Concello de Ames, que sí é de xestión municipal e que ten un prezo de 141,03 euros ao mes, moi por riba do noso, e o do Concello de Mugardos, doutra cor política, o goberno, e que ten un prezo de 106 euros ao mes, 5,30 o menú, o noso 4,78. Pero tamén os hai por debaixo. A Xunta ten un prezo de 4,50 euros o menú. Por exemplo, aquí no veciño Concello de Bergondo. Ben, dito eso, como decía, o que traemos hoxe a aprobación é a aprobación do que equivale á ordenanza reguladora do servizo e no que se establecen unha serie de bonificacións que responden, evidentemente, a unha proposta técnica despois dun estudo realizado polas técnicas municipais, pero unha proposta que facilita o acceso a este servizo para todas as crianzas e familias e entendemos que dá resposta ás necesidades sociais da poboación escolar que se veñen observando no análise continuo que se realiza dende que o Concello xestiona este servizo. Estas bonificacións son as seguintes. Evidentemente, terá unha bonificación do 100% os nenos e nenas que pertenzan a familias, a unidades familiares en situación socioeconómica de exclusión social, previamente valorada polos servizos sociais municipais. Haberá bonificacións en canto á situación económica, socioeconómica da unidade familiar que van dende a gratuidade do servizo, é dicir, a bonificación do 100% para aquelas unidades familiares con renta per cápita inferior ao 85% do IPREM, a reducción do 75% do custe do servizo para aquelas unidades cuxa renta per cápita este entre o 85% e o 95% do IPREM e a reducción do 50% para aquelas nas que a renta per cápita se atope entre o 95% e o 110% do IPREM. A maiores terán unha bonificación do 30% na tarifa todas as nenas e nenos que pertenzan a familias de especial consideración, que, como todas e todas saben, están recollidas na normativa e son as familias numerosas, as familias monoparentais, as familias con persoas maiores dependentes ou con discapacidade a cargo, as familias acolledoras, as familias en situación de especial vulnerabilidade económica ou as familias vítimas de violencia de xénero. Teño que decir, porque me consta que seguro que o saben, e se non o saben, digo yo eu, abrimos ao longo das pasadas semanas prazo para a reserva de praza para o comedor para o vindeiro curso. Aquí optan as familias que xa están facendo uso do comedor. Houbo en prazo 383 reservas de praza.
que é un número moi elevado xa. Este luns abriuse o prazo para solicitudes de novo ingreso, que rematará o vindeiro 3 de xuño, pero que, ademais, como saben, en calquera momento, calquera familia pode facer a solicitude, mesmo antes de que comece o curso ou mesmo comezado o curso, e non se pon ningún tipo de trabas a que se faga no momento que se precise. Quero decir tamén, porque é así, que nesta solicitude de renovación de praza iban explicadas a nova tarifa, xa aprobada, aínda que non rematara o prazo de exposición pública, non era firme todavía, pero entendíamos que o lóxico era que as familias, á hora de facer a reserva, souberan as condicións do servizo, pois porque teñen dereito a sabelo e porque é unha forma de sabelo con antelación e organizarse de cara ao vindeiro curso. E, dende que comezou ese prazo, como digo, hai semanas, entraron no Concello 7 reclamacións, teño que decilo, 4 por sede electrónica e 3 por correo electrónico, que xa foron respostadas. Na liña de, por unha banda, o incremento de prezo, que evidentemente entendemos que se pregunte porque é unha suba importante, pero que se debe ás 3 causas fundamentais que xa expliquei, como saben todos e todas, e, por outra banda, preguntas sobre as bonificacións. Teño que decir, en canto ás bonificacións, que é verdade que se fai un cambio sustancial respecto ás bonificacións anteriores, pero que os servizos técnicos e eu, que son a delegada de Servizos Sociais, entendemos que calquera familia que de verdade o necesite si vai a estar bonificada, e que son sustancialmente máis xustas social e económicamente estas bonificacións que as que existían, que se foron modificando cada vez que se saca a licitación atendendo a criterios fundamentalmente técnicos, pero que sí atenden a un criterio político de que entendemos entendendo que un servizo esencial para a conciliación, tamén entendemos que ten que pagar máis quen ten unha situación socioeconómica mellor, e que algunhas bonificacións que existían pois non eran de todo socialmente xustas. Non vou entrar máis en consideración, se queren despois aclaro algo máis. Quero insistir en que é un servizo que non é de competencia municipal, pero sí é unha prioridade para este goberno, que supón un esforzo importantísimo para o Concello, un esforzo, como digo, de recursos humanos, pero tamén orzamentario, e que esta nova licitación trae consigo un cambio que tamén entendemos que facilitará ás familias calquera tipo de problema, que vai a cobrar directamente o Concello. Apreciamos varios problemas con este ecosistema que tiñamos, que cobraba a empresa, de diferente índole, familias ás que lle costaba poñerse en contacto coa empresa, problemas de faltas de pago ou de cobros indebidos que non se xestionaban coa celeridade desexada ou que non se aclaraban coa celeridade desexada, e que entendemos que se xestiona directamente dende o Concello, facilitamos toda esta comunicación entre o Concello e as familias directamente, e trataremos de minimizar calquera problema que poida xurdir, que é inevitable que poida xurdir algún, pero que nos parece pois que será moito máis sinxelo a súa resolución.
Creo que non esquecín nada nesta primeira intervención, pero estou aberta a calquera pregunta, dúbida ou suxerencia ou queixa tamén. Dito eso, que se somete a votación, xa o teñen na proposta, é derogar a ordenanza reguladora que existía ata o momento e aprobar o establecemento da prestación patrimonial de carácter público non tributaria pola prestación do servizo de comedor escolar e de mañanceiros no CEI Francisco Vales Villamarín, aprobar inicialmente a ordenanza reguladora desta prestación patrimonial, que é a que acabo de resumir. Anunciar e publicar o establecemento da prestación patrimonial de carácter público non tributaria, así como a aprobación inicial da ordenanza reguladora da mesma no taboleiro de anuncios da entidade no boletín oficial da provincia para a súa exposición pública durante 30 días, como mínimo, dentro dos cales os interesados poderán examinar o expediente e presentar as reclamacións que consideren oportunas. Simultaneamente, publicar o texto da ordenanza na sede electrónica municipal co obxecto de dar audiencia aos cidadáns afectados e solicitar cantas achegas adicionais poidan facerse por outras persoas ou entidades. De non presentarse reclamacións ou suxestións no mencionado prazo, considerarase aprobada definitivamente sen necesidade de acordo expreso polo Pleno. E o acordo de establecemento da prestación patrimonial de carácter público non tributaria e de aprobación definitiva tácita da ordenanza co texto íntegro da mesma publicarase para o seu xeral coñecemento no taboleiro de anuncios do Concello no boletín oficial da provincia, sen que entren en vigor ata que se publique o seu texto íntegro no boletín oficial da provincia. E transcorrido o prazo previsto ao que se refiren os artigos 70.2 e 65.2 da Lei 71/85 de 2 de abril reguladora das bases de réxime local. Quinto, facultar a alcaldesa para levar a cabo todos os trámites necesarios para a consecución deste fin. Ben, nada máis nesta primeira intervención. Damos comezo á rolda de intervencións. Concelleiro non adscrito, ten a palabra. Desde el año 2021 nos actualizaba esta ordenanza. Entendemos que esta nueva norma atiende a criterios técnicos. Estamos totalmente de acuerdo con las nuevas tarifas y sobre todo con las bonificaciones a las familias que más lo necesitan. Por lo tanto, nuestro voto será favorable. Nada más. Feira nacionalista. Grazas, boa noite a todas. Pois agradecemos moito a explicación porque consideramos eso, que a veciñanza ten que saber de onde sale esta subida. Esperamos que, aparte de todo, vai aparellada a unha subida de calidade, porque, como xa trouxemos varias veces a este pleno, había queixas polo funcionamento do comedor escolar. Esperemos eso, que se subsanen esas deficiencias que puidese haber. Para nós sempre foi un tema importante que se primasen primeiro os criterios de calidade do comedor e non tanto os económicos. É dicir, consideramos eso, que as nosas crianzas deberían de ter un bo servizo. Cámbianse esas bases de bonificacións, non o vemos tampouco de todo malo, é dicir, consideramos que debería de primar primeiro o que serían as bonificacións de ingresos familiares, porque, pois eso, hai moitas familias, pois, por exemplo, familias numerosas que teñen unhas rendas altas que poden asumir completamente o servizo do comedor. E esperamos eso, que se faga un estudo minucioso desas solicitudes. Simplemente aclarar, pois eso, como xa se dixo, que isto non é un servizo que teña que dar un concello, é dicir, estes servizos, insistimos hasta a saciedade que a Xunta de Galiza que ten que cumplir con este servizo. Esta suba poderíase evitar se a Xunta asumise as súas competencias, é dicir, non estamos pedindo nada que non sea competencia deles. Están deixando ir todos os servizos complementarios, o do comedor por completo, o sea, falábamos de que comedores que xestione a Xunta de Galicia por aquí a redonda, o comedor de Bergondo, nada máis. E como es outros servicios, como o servicio do bus integrado, onde baixan o servizo que se dá aos rapaces, para así, pois, acabar como comedor escolar. Con lo cual, pois, eso, compartimos eses cambios, pero queremos eso, poñer a voz en que esta suba poderíase evitar se a Xunta de Galiza
asumise a parte que lle corresponde. Nada máis, grazas. Moitas grazas. Voceira popular, ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa. Ben, penso que todos e todas somos conscientes, evidentemente, pois do incremento de prezos en xeral, é dicir, todos os sufrimos, non? Dende hai xa bastante tempo. Tamén somos conscientes pois dese incremento dos salarios, polo tanto, evidentemente, bueno, pois esta suba ten unha xustificación. Co que non estamos tan de acordo, a pesar de que agradecemos evidentemente todas as explicacións que aportou hoxe, que sempre é importante que coñezamos, non, de primeira man pois todos os membros da corporación por que suceden as cousas. É certo que xa dixemos moitas veces que ás veces nos enteramos polos periódicos do que está a ocorrer, e aínda agradecendo esas explicacións, o que temos que decir é que estas explicacións chegan tarde, sobre todo para as familias. É dicir, vostede creo que dixo que se presentaron 7 queixas, ou 7 ou 8, non recordo exactamente o que dixo. Nos, polo que podemos, o que averiguamos ao longo deste tempo, pois non foron poucos os pais e as nais, familias que se puxeron en contacto con nós para manifestar o seu descontento, o seu malestar e as súas queixas, porque se abrira o prazo o pasado 1 deste mes de maio, ata, se non recordo mal, o 12 de maio. E claro, cando esas familias acoden ao Concello para reservar, novamente esa praza, é cando se enteran dese incremento de precios e desa modificación das bonificacións. Entón, evidentemente, non podemos loitar dende Betanzos contra o incremento de prezos, non podemos loitar contra o incremento de salarios, que cada un pode ter a súa opinión, pero co que sí podemos loitar é co que o Goberno municipal, en tempo e forma, pensamos que debería ter comunicado como mínimo a AMPA do colexio, para que eles o trasladasen aos pais e as nais, porque, é dicir, se non houvese ninguna queixa, neste caso hai 7, non todo o mundo ten por que manifestar as súas queixas por escrito, non? Pero o que nos trasladan algunhas familias, e mesmo a dirección da AMPA actual, é que non están conformes como se fixo este procedimento. O sea, non entenden como se abre un prazo sen que este aprobado a modificación, quero dicir, o que hoxe ven a este salón de plenos. Polo tanto, nos, evidentemente, volvo a decir, non podemos ir en contra da situación económica, non podemos loitar contra o incremento de prezos, pero sí podemos informar, e informar en tempo e forma. Entón, nos estamos totalmente en contra do sistema que se levou a cabo para isto. E, polo tanto, dito isto, o noso voto vai a ser en contra. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas. Vou a explicar o porqué dos tempos. Os servizos técnicos municipais, varios departamentos, aos que, ademais, quero agradecer públicamente o traballo e o esforzo que fixeron neste tema, que levan meses traballando neste tema, calcularon moi ben os tempos para que a que xa era previsible que habería unha nova tarifa, entrase en vigor o curso que ven, e non antes, que non puidese afectar a este curso. Entón, os tempos están moi ben calculados para, no momento en que se licitou, no momento en que se adxudicou, no momento en que ven esta ordenanza a pleno, contando co tempo que ten que ter de exposición pública. Non sabemos se terá que volver a pleno para que entre en vigor de cara ao curso que ven. Por tanto, non podemos anunciar o que non está aprobado, pero sí na reserva de praza, que non supón nada,
para esas unidades familiares, informar, porque aí sí xa estaba inicialmente aprobada, adxudicado o servizo a ese prezo. Non definitivo todavía, pero infórmase para que as familias seipan, poidan preguntar, teñen aí toda a información de feito. Por eso hai estas 7 queixas, consultas ou preguntas. Por eso familias se dirixiron a vostedes preguntando. Entendo que lles explicarían que estaban na mesa de contratación e que se fixo o proceso en base a un estudo económico elaborado moi minuciosamente polos técnicos municipais, que se adxudicou a ese prezo, que é un prezo totalmente de mercado, como acabo de explicar. Se queren doulles os prezos de moitos colexios, de moitos comedores escolares, e a partir de aí as bonificacións que xa viñan aí estipuladas, a proposta que traíamos a pleno, que hoxe se aprobará ou non, non se pode explicar o que non está aprobado, pero facer a reserva de praza, como se fai agora en maio, xuño, se ven facendo así curso tras curso, é para que a empresa, que non sabíamos se ia cambiar ou non, tampouco, teña unha previsión de cara ao inicio de curso tamén. Non é o mesmo contar con 200 nenos ou con 400. Pois ese é o motivo de que curso tras curso, a finais de curso, se faga este proceso de reserva de praza e non se faga en xullo, que se podía facer, ou en agosto. A maiores diso, como digo e insisto, calquera unidade familiar pode facer a solicitude no momento que o desexe. Pero iso non implica nada. Ter feita a reserva de praza, saberán o que lles corresponde a pagar en canto entre en vigor en función do que ocurra neste pleno e do que transcurra tras ese período de exposición pública, eles poderán tomar a decisión de si, non. Entón, información toda, eu creo que o lugar no que garantizamos que chega a todas as familias interesadas no servizo é ese. A solicitude de reserva de praza e agora na solicitude de novo ingreso. A maiores na prensa agora que ven a pleno, pero a prensa unhas persoas leerán, outras non. Todas as persoas interesadas no servizo téñenno por escrito na folla que teñen que cumplimentar. E os tempos son, como digo, moi calculados polos técnicos e técnicas municipais para que entre en vigor ao inicio do vindeiro curso e non antes. Esa é a explicación. Si é verdade que nestas semanas entraron no Concello 7 queixas con preguntas, inquedanzas. Evidentemente, repito, houbo 383 reservas de plaza. 7 familias preguntaron. Eso non chega ao 2%. É verdade que non todas as familias teñen por que manifestalo por escrito. Tamén insisto, como fixemos outras veces que viñeron temas vinculados ao comedor aquí, que todas as queixas, as dúbidas, calquera problema no comedor, sería importantísimo que chegasen ao Concello para ter coñecemento delas. Non vale de nada charlar na entrada do cole ou no parque se non chega aos servizos municipais para que poidan tratar de resolver todas e cada unha das incidencias que se vayan dando no servizo de comedor. Eu quero insistir moito en que non é un servizo de competencia municipal. Creo que é un servizo bo. Evidentemente, houbo incidencias ao longo destes 12 anos nos que o Concello leva xestionado. Tamén as houbo cando xestionaba a AMPA. É inevitable un servizo que atende a moitos nenos e nenas. Este curso 454
que é prácticamente a mitade do alumnado do CEIP Francisco Vales Villamarín, é un dos comedores máis numerosos de Galicia. Bueno, é lóxico que ocurran certas incidencias. Insisto, en que sempre dende a corporación traslademos que nos las fagan chegar ao Concello. E despois insistir en que as bonificacións, que sí varían por un motivo de que sexan realmente moito máis xustas socialmente. Falaba a voceira nacionalismo dun suposto, como poderíamos falar de outros moitos. Pode ocurrir que unha familia monoparental, por exemplo, teña ingresos millonarios e non precise de que o Concello, os betanceiros e betanceiras, lle axudemos a financiar o servizo de comedor, ou pode ocurrir que non. E decir algo que creo que non dixen. Cando se poida acudir por varias vías para ver que tipo... sempre primará a bonificación máis favorable para a unidade familiar. Ben sexa por renta, ben sexa por outras circunstancias. Entón, atendendo a ese criterio, a de que é moito máis socialmente xusto estas bonificacións, mantendo a estas familias de especial consideración ese 30%, é o motivo de cambiar as bonificacións. Sen esquecer, insisto, en que é un servizo que non é de competencia municipal, pero sí prioritario para este equipo de goberno e espero que para esta corporación. Nada máis. Concelleiro non ha escrito. Moitas grazas, voceira nacionalista. Simplemente puntualizar, señora Vázquez, di que as explicacións chegan tarde, o que chegan tarde son os cartos da Xunta, que nin están, nin se lles espera. Volvemos a repetir o mismo hasta a saciedade. Este servizo é un servizo que ten que dar a Xunta de Galiza, non o Concello. É dicir, con isto o único que conseguimos é afogar máis aos concellos. As familias que lle din, que lle informan que se queixan da suba, informalles vostedes que os comedores que rixen a Xunta sí que son máis baratos, pero eses comedores non interesan porque a Xunta está deixando perder o servizo e se non fose polas AMPAs ou polo Concello non se daría ese tipo de servizo nin caro nin barato, de ningunha das maneiras. E despois simplemente puntualizar, a maior parte dos problemas ou das queixas que se diron ao longo deste último ano, por exemplo, foi pois polas quendas de comida, é dicir, que teñan dúas quendas e os rapaces teñan que esperar, pois é un problema, porque, a ver, os pequenos pois non entenden moi ben esa espera. Eso é algo que non se pode solucionar, salvo que, pois eso, a Xunta de Galiza execute a obra que ten que facer, que todos sabemos que ten que facer no Concello de Betanzos, no Colexio de Betanzos, para dotalo dun comedor como debería de ser, non un comedor de fai 40 anos. Nada máis, grazas. Moitas grazas, voceira popular. Grazas, señora alcaldesa. Agradecer novamente, bueno, pues esas aclaracións. Nos seguimos insistindo en que non nos parece, bueno, decir, vostede di que sei, no, que vin, a documentación, que cada familia, cando vai a facer a reserva de praza, pois tiña todos os prezos estipulados, que decir, bueno, toda a información, pero o que piden é que fora antes deso, eso é o que piden. Non o invento eu, eu traslado o que nos din, e por suposto, eu cando se puxeron en contacto con nós, suxerinlles que fixeran unha queixa, un escrito formal no Concello, trasladando todo eso para que tiveran esa información, o sea que probablemente algunhas desas teñan que ver coa invitación que lles fixemos a que redactaran a oportuna, bueno, pois o seu malestar, digamos, por escrito. Pero sigo dicindo, que decir, por que non se fixo antes, pois eso, decir, non creo que costase tampouco tanto
unha reunión previa coa AMPA do colexio para ir alertando da situación que viña. Evidentemente, estamos en prezo, non vou a volver a repetir cal é a situación que hai, pero claro, pois a xente, evidentemente, cada un ten que mirar o seu bolsillo e o que ven é que, bueno, pois que vai a supoñer 23 euros e pico máis ao mes, nun mes ordinario con respecto ao anterior. Evidentemente, non dubidamos do excelente traballo que teñen feito os servicios técnicos municipais, pero sí é certo que, bueno, pois que con respecto a esas bonificacións, pois varían as porcentaxes do IPREN e en algúns casos tamén varía a porcentaxe da bonificación, por exemplo, con respecto a familias numerosas. Evidentemente, hai que buscar o modelo máis xusto, que será que quen teña máis renta, pois pague máis, e quen teña menos, pois evidentemente pague menos. Máis nada, gracias. Moitas grazas. Vou a utilizar este turno para aclarar dúas cousas. Unha que non dixen. Quero que toda a corporación seipa, entendo que todas as familias saben, que este non só é un servizo de xantar, de comedor en sí, é un servizo de conciliación. Eso quere decir que como temos dúas quendas, decía a voceira nacionalista, por falta de espazo, hai tantos nenos e nenas no servizo de comedor do Vales que é impepinable ter dúas quendas e coa obra prevista e que esperamos que comece en breve, tampouco se prevé unha ampliación do comedor suficiente como para ter unha única quenda. Non vai a ser posible. Por tanto, mentres máis ou menos a metade dos nenos e nenas comen, hai outra metade de nenos e nenas que teñen que ser atendidos, eso tamén ten un custe, e ao revés, cando comen os segundos, os primeiros tamén son atendidos. E a maiores, o persoal deste servizo facilita que moitos destes nenos e nenas acudan ás actividades extraescolares que comezan xusto a continuación. E iso tamén ten un custe. Por tanto, é un servizo non só de xantar, senón complementario para facilitar, como digo, esa conciliación. Eso por unha banda. Por outra banda, vostede non só traslada esas queixas, vostede anuncia o voto en contra a un servizo que non temos por que prestar, que lle custa moito ás arcas municipais, que lastra os orzamentos dun concello que non tería por que lastrar se a Xunta de Galicia puxera ao frente a afrontar as súas competencias. Neste tema como noutros. Ao longo do pleno veremos outros casos nos que tampouco é a Xunta que afronta as súas competencias. Por tanto, a min gustaríame que me dixera, pois teríamos que exixir da Xunta de Galicia que os nenos e nenas de Betanzos non sexan de segunda, sexan de primeira e teñan dereito ao servizo de comedor xestionado por a quen lle compete, como moitos outros nenos e nenas de Galicia. A Xunta presume de que 8 de cada 10 nenos de Galicia teñen un servizo xestionado directa ou indirectamente pola Xunta. Pois ben, hai 2 de cada 10, é dicir, o 20% dos nenos e nenas de Galicia non teñen ese servizo. Poden ter un servizo xestionado por un AMPA, que non lle compete asumir esa responsabilidade. Poden ter un servizo asumido por concellos moi pouquiños, ou non telo. Pero non é de xustiza que haxa nenos e nenas de primeira e nenos e nenas de segunda. E falaba dos tramos do IPREN, mire por donde, calcados dos da Xunta de Galicia. Calcados, xustos do IPREN, calcados. Variáronse para calcar os da Xunta de Galicia. Por tanto, non sei se está de acordo ou non. Entón, as bonificacións, insisto, responden a un criterio técnico, pero tamén político, en canto a que
van a recibir bonificacións aquelas unidades familiares que de verdade, por cuestión económica ou social, precisan de que o Concello de Betanzos asuma unha parte do custo do servizo do comedor ou a totalidade do custo. E aí estará o Concello de Betanzos para atender a todos eses nenos e nenas. Por certo, tamén dos concellos de Paderne e de Coirós, non só de Betanzos. Por certo, tamén dos concellos de Paderne e de Coirós que veñen ao CEIP Francisco Vales Villamarín. Grazas aos grupos que amosaron o apoio a este servizo, a esta ordenanza, seguiremos facendo un seguimento continuo do servizo. É verdade que hubo queixas, non moitísimas en porcentaxe, pero unha soa xa nos ocupa e nos preocupa. Houbo queixas en canto á temperatura, en canto á cantidade, en canto a situacións que se dan no día a día do comedor, en canto aos prezos. Por favor, que cheguen ao Concello, insistimos, para que se poida ir actuando sobre todas e cada unha delas. Nada máis, que entrará en vigor se transcurridos os prazos, volvendo ou non a pleno a principios do curso que ven, e iremos dando conta dos nenos e nenas que formarán parte deste servizo no curso 25-26 e das bonificacións, porque teremos datos para saber o número de unidades familiares bonificadas, en que contía, e daremos información a toda a corporación. Pois, señor secretario, que se someta a votación. Votos en contra? Abstencións? Votos a favor? Ben, pois apróbase cos votos a favor do Grupo Socialista, dos concelleiros non adscritos e do Bloque Nacionalista Galego, e o voto en contra do Partido Popular. Punto seguinte. O punto seguinte, o punto quinto, a proposta de aprobación do Plan Estratégico de Subvencións do Concello de Betanzos do 2025-2027. Voceiro do Grupo de Goberno ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Ben, como coñecido por todos os concelleiros da corporación, no anterior mandato aprobouse o primeiro Plan Estratégico de Subvencións do Concello de Betanzos, que tiña un carácter plurianual. A día de hoxe, ese Plan Estratégico de Subvencións xa rematou a súa vixencia e, polo tanto, temos que aprobar outro Plan Estratégico de Subvencións de acordo as convocatorias e as subvencións que o Concello de Betanzos ten previsto tramitar. Polo tanto, de acordo á Lei Xeral de Subvencións e á Lei de Subvencións de Galicia e de acordo ás tres subvencións nominativas que acabamos de aprobar e incluir nas bases de execución do orzamento en vixencia, e esas 5 convocatorias en concurrencia competitiva que ten intención de levar a cabo o Concello nas áreas de cultura, de deportes, de asociacionismo veciñal, de servicios sociais e igualdade e de entidades medioambientais, pois redactamos un plan estratégico de subvencións no que se prima a convocatoria por concurrencia competitiva nesas 5 liñas de actuación e a inclusión desas 3 subvencións nominativas en 2 liñas a maiores das que citei, que a de comercio e a de educación. Polo tanto, este plan estratégico de subvencións tería unha vixencia de 3 anualidades para o exercicio 2025, 2026 e 2027 e, como ben anunciaba e comentábamos, o modelo prioritario de concesión de subvencións é a concorrencia competitiva e, nos casos excepcionais, que se realicen mediante concesión directa, tendo en conta que nese caso deberán de figurar nos orzamentos municipais. Polo tanto, e en base a todo o anterior, e para dar cumprimento á Lei Xeral de Subvencións e a Lei de Subvencións de Galicia, proponse ao Pleno da Corporación a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, prestar aprobación do Plan Estratégico de Subvencións do Concello de Betanzos para o período 2025-2027 e, segundo, publicar o citado Plan no Boletín Oficial da Provincia na sede electrónica do Concello de Betanzos e na base de datos nacional de subvencións. Nada máis nesta primeira intervención. Moitas grazas. Concelleiro non adscrito. Gracias, señora alcaldesa. Ben, pois consideramos positivo aprobar este documento que ordena e marca pois uns criterios claros para
para a concesión das axudas municipais. Somos coñecedores, como é toda esta corporación, do papel fundamental das asociacións, clubes e entidades na vida diaria de Betanzos, e calquera ferramenta que contribúa a facilitar a súa labor é necesaria e, ademais, é benvida, e moito máis de forma económica. Simplemente vamos a manter vixiantes para que este plan se aplique con rigor, con criterios obxectivos e garantindo tamén a igualdade de oportunidades para todos os colectivos. Imos a votar favorablemente. Moitas gracias. Moitas grazas. Voceira nacionalista. Moitas grazas, señora alcaldesa. Ben, estamos de novo ante un trámite que ten que ver coa cuestión das subvencións que outorga o goberno local. Durante anos é público e coñecido, no BNG sempre apostamos por un modelo de subvencións que primase as subvencións por concorrencia competitiva, por considerar que é un modelo máis transparente, que non permite o clientelismo no reparto dos cartos de todas e de todos, e creemos que este é o modelo que se está indo implantando pouco a pouco no noso concello. O trámite que estamos a debater neste punto ten que ver con esas 5 liñas de subvencións por concorrencia competitiva que mencionaba o voceiro do equipo de goberno, unhas subvencións que se poden solicitar grazas ao resultado das conversas sobre este tema entre o goberno local e o BNG. Consideramos que é un cambio correcto e por iso, como non pode ser de outra maneira, imos apoialo con o noso voto favorable. Grazas. Moitas grazas. Voceira popular. Grazas, señora alcaldesa. Ben, pois, igual que na anterior ocasión, que nós xa mostramos o noso voto favorable e, xa puxemos en riba da mesa na anterior legislatura e vistos tamén os informes da intervención, que era importante ir cara a este modelo de subvencións hacia un modelo máis xusto, onde todos competiran en igualdade de oportunidades, que iso ao final é o importante. Igual que fixemos na outra ocasión, o noso voto vai a ser favorable. Gracias. Moitas grazas. Voceiro do Grupo de Goberno. Nada máis que engadir, simplemente transmitir as asociacións que dentro do Departamento de Intervención se está a traballar ultimando as 5 liñas de subvencións, que esperemos que en próximas datas se publiquen as convocatorias de concorrencia competitiva para as entidades culturais, deportivas, veciñais, sociais e de medioambientais, para que poidan levar a cabo a súa programación e ter unha axuda do Concello que nunca é suficiente nin a que nos gustaría dar, pero en base ás capacidades económicas do Concello, cada ano trataremos de ir incrementando, de ser posible, de ser o caso, sempre cando as limitacións legais tamén non lo permitan, e polo tanto en próximas datas serán as convocatorias no boletín oficial da provincia. Moitas grazas. Algo que engadir? Pouco máis, agardar que este plan se traduza en máis participación, máis vida social e mellores condicións para as entidades de Betanzos. Moitas gracias. Moitas grazas. Voceira nacionalista. Moitas grazas. Nada, simplemente que agardar que ese anuncio, esa cuestión que nos indica o voceiro do equipo de goberno, que as subvencións deste ano se van convocar nas próximas datas, onde é posible, se torne realidade, efectivamente as asociacións poidan dispoñer ou prever canto antes a cantidade económica coa que contan para realizar o seu impagable labor. Nada máis. Grazas. Moitas grazas. Voceira popular. Ben, pois, señor secretario, entendo que esta moción se aproba por unanimidade. Pasamos ao punto seguinte. O punto seguinte é o punto 6º, Comunidade Enerxética ao Carregal. Voceiro do Grupo de Goberno ten a palabra. Gracias, señora alcaldesa. Tal e como nos comprometimos no pasado pleno, traemos hoxe a debate a aprobación, a proposta formal para a constitución da primeira Comunidade Enerxética local de Betanzos. Un proxecto que representa unha aposta clara e decidida do Goberno municipal por avanzar nun novo modelo enerxético, máis sostible, máis participativo e máis beneficioso para a cidadanía. O Concello de Betanzos leva moitos meses traballando nesta iniciativa. Por tanto, como xa mencionei tamén no pasado pleno, non é unha proposta improvisada nin ideolóxica, senón unha resposta ben fundamentada aos retos que temos na actualidade. A dependencia enerxética, o encarecemento da electricidade, a necesidade de reducir emisións e o compromiso cunha transición ecolóxica xusta, real e con impacto, neste caso, local. Esta comunidade enerxética supón un modelo de autoconsumo compartido
no que o Concello cede uso das cubertas de tres instalacións deportivas municipais, a piscina municipal, o polideportivo e a pista exterior do Carregal, para xerar enerxía fotovoltaica. A enerxía xerada abastecerá a varios edificios públicos e poderá ser compartida con veciños, veciñas, autónomos e pequenas empresas que decidan sumarse á iniciativa. A figura elexida para esta comunidade enerxética é dunha asociación sen ánimo de lucro na que o Concello terá un papel impulsor e garantista. Trátase dun modelo legalmente recoñecido pola Directiva Europea 2018/2001 e pola legislación estatal, a través da Lei 24/2013 do sector eléctrico, e que está sendo promovido por múltiples administracións públicas en toda España e Europa. Estamos a falar dunha fórmula aberta, flexible e adaptada ao noso territorio. Unha ferramenta que nos permitirá optar a subvencións e fondos europeos, mellorar a eficiencia enerxética dos nosos servizos públicos, reducir custos eléctricos e implicar a veciñanza na xeración de enerxía limpa e propia. Somos conscientes de que a constitución da comunidade enerxética do Carregal non implica gasto algún nin achega patrimonial por parte do Concello. Trátase dunha asociación sen ánimo de lucro, sen patrimonio inicial, en a que o Concello participa sen que se active ningún mecanismo de financiamento nin de inversión pública. Por iso non é necesario neste momento dispoñer dunha memoria económica ou dun estudio de viabilidade que determine con exactitude as implicacións económicas futuras, xa que lonxe de xerar gasto o aminora. Ademais, o proxecto inclúe mecanismos de control democrático, acceso aberto e participación social, así como a posibilidade de que persoas en situacións de vulnerabilidade poidan beneficiarse da enerxía xerada a través da intervención dos servicios sociais municipais. É dicir, un proxecto solidario, sostible e inclusivo. Queremos facelo ben, así que apostemos por un Betanzos máis verde, máis eficiente e máis xusto. Por iso, pedimos o voto favorable de todos os grupos para aprobar os seguintes puntos. Primeiro, constituir a Asociación Comunidade Enerxética do Carregal Betanzos, que se constitúe como unha asociación sen ánimo de lucro, acollendo ao disposto na Lei Orgánica 1/2002 do 22 de marzo, reguladora do dereito da asociación. Segundo, aprobar os estatutos que deben rexer a asociación, réxime interno e actividade que figuran como anexo a este acordo. E terceiro e último, facultar á alcaldesa presidenta ou persona en que delegue a suscripción de cuantos documentos sexan necesarios para o cumprimento dos acordos citados. Nada máis na primeira intervención. Moitas grazas. Concelleiro non adscrito. Moitas gracias, señora alcaldesa. Ben, pois como xa manifestamos en plenos pasados, compartimos o fondo desta iniciativa e ademais valoramos moi positivamente pois que o Concello se implique activamente na transición cada un modelo pois enerxético máis sostible e máis participativo. Agora que se trae a aprobación pois os estatutos e a constitución formal desta comunidade enerxética, simplemente pois queremos subliñar a importancia de que a posta en marcha se faga con transparencia e coas garantías xurídicas oportunas. O noso voto vai a ser favorable e como oposición responsable seguiremos atentos a como evoluciona o proxecto. Moitas gracias. Moitas grazas, voceira nacionalista. Moitas grazas. Ben, como xa apuntaban as persoas que me precederon na quenda de palabras, pois foi un tema que xa se debateu no pleno anterior e a nosa postura xa é de sobra coñecida neste punto. No BNG, por unha cuestión de política, por unha cuestión de ideoloxía, defendemos este tipo de sistemas de produción, estes modelos de produción enerxética en comunidades enerxéticas, porque é un modelo de produción máis sustentável que aposta por outro tipo de produción económica e por iso, porque o consideramos máis sustentável, imos apoiar a constitución da asociación que xestionará esta comunidade enerxética do Carregal, que é a primeira do noso municipio. Non obstante, tendo en conta o que acabo de dicir, que imos apoiar esta cuestión, se nos preocupa ou se nos pon alerta esa conclusión do informe que presenta o Servizo de Intervención Municipal,
que deixa constancia de que non se cuantifica que é o que vai a chegar o Concello a esta asociación, é dicir, que cantidade económica vai a chegar de maneira inicial á institución municipal, e que tendo en conta a situación económica do Concello, con esa coñecida adhesión ao plan de pago de proveedores do Ministerio de Facenda e coas retencións que xa se nos están aplicando dos ingresos do Estado, así como coa liquidación do orzamento anterior, non aconsellan que o Concello se adira a esta asociación para xestionar a comunidade enerxética. Como consecuencia disto, quixéramos solicitar todos os datos, toda a información e pedirles, por favor, que actúen coa debida transparencia para saber as achegas e os compromisos que o Concello vai adquirir con esta comunidade enerxética. Porque, claro, dinos o voceiro do equipo de goberno que non é necesaria a memoria económica e que é unha asociación sen ánimo de lucro. Ben, vostede mesmo dixo, queremos facelo ben, acaba de dicirnos a todos. Pois fagámolo estupendamente, non ben, estupendamente. Fagamos toda esa documentación que se nos pide dende o servizo de intervención e apostemos pola transparencia. Non obstante, como recalcaba na primeira parte da miña intervención, despois de ver o resto dos informes, os informes da Secretaría Municipal, non vemos un problema legal para apoiar esta constitución da comunidade e seguimos recalcando que, desde o noso punto de vista, é a vía máis sustentável para a consecución dunha enerxía máis limpa para todos e todas. Grazas e nada máis. Moitas grazas, voceiro popular. Grazas, señora alcaldesa. Bueno, en primeiro lugar, gustaríame poñer en valor esta proposta que se trae ao pleno, a creación desta comunidade enerxética en Betanzos. O Partido Popular xa no pleno anterior presentou un proxecto que tiñamos elaborado, un pouco máis ambicioso, pois máis grande, non só o Carregal. Entendemos que é importante apostar pola sustentabilidade e as enerxías renovables, eso non cabe duda. O interese común sempre ten que ser pois mellorar a calidade de vida, reducir os costos enerxéticos e apostar polo futuro de Betanzos. Lóxicamente apoiaremos esta moción. Sumarémonos a calquer proposta que beneficie aos veciños e modernice o municipio. Consideramos que é moi importante recalcar que as comunidades enerxéticas son clave para loitar contra o cambio climático e avanzar en eficiencia, permitir aforro económico a familias e empresas e promover a implicación e a cohesión social a nivel local. Respecto dos informes técnicos, pois entendemos a prudencia que transmite a intervención, dada a severa situación económica na que se atopa o Concello, pero ben, lendo o informe do secretario, pois vemos que, bueno, está avalado xurídicamente e que a figura xurídica elixida, pois o modelo de autoconsumo colectivo, pois que non supoñe unha actividade económica ni lucro. De cara ao futuro, que nos gustaría? Pois claro, lóxicamente ampliar o proxecto a outras zonas, vendo un pouco máis esa visión global de Betanzos, que os procesos sexan o máis transparentes e abertos e participativos posibles, de xeito que todos os veciños e colectivos interesados poidan beneficiarse destes. En definitiva, apoiamos con responsabilidade esta iniciativa, convencidos de que pode ser unha oportunidade para avanzar na sostenibilidade e benestar de Betanzos, sempre con prudencia, rigor e coa vista posta nun modelo máis ambicioso e integrador para todo o Concello. Mais nada, grazas. Moitas grazas, voceiro do Grupo de Goberno. Grazas, señora alcaldesa. Ben, simplemente pois mencionar dúas cuestións. Betanzos será dos primeiros concellos de Galicia que, pois, visto o voto favorable de todos os grupos, que se constituirá esta comunidade enerxética, evidentemente, pois, os pasos que demos ata o día de hoxe foron con estudos económicos, con estudos de impacto que poden ter, en este caso, en Betanzos, e sobre todo o que vai a supoñer socialmente para Betanzos, como dicía, tanto a nivel para os veciños e as veciñas, para pequenas empresas autónomos e tamén pois para o Concello, neste caso, que coa cesión deses tellados, pois o único que vai a ter é un aforro total de toda aquela enerxía que se poida recabar con estas instalacións nestes tellados públicos. Tamén outra cuestión que dicía que tamén debatimos no pleno pasado, que é un primeiro paso a constitución desta
primeira comunidade. Hai que ver tamén como funciona, evidentemente, seguindo todos os trámites que teñen que seguir a nivel de administrativo e de transparencia, que incluso, pois, así que se vai avanzando neste procedimento, se lles irá informando a todos os grupos, pero, bueno, como dicía ao principio, pois, Betanzos será un dos primeiros concellos de Galicia que terán esta comunidade enerxética e que esperamos, pois, que teña un resultado favorable para seguir, pois, incrementando en diferentes puntos, incluso, pois, recollendo o guante que lanzou o Partido Popular no pasado pleno, que, bueno, pois, podamos todos, toda a sociedade betanceira, pois, a forrar nun servizo que, como dicía, cada día, pois, é máis custoso para todas e todos. Nada máis, moitas grazas. Moitas grazas. Concelleiro non adscrito. Moitas grazas. Voceira nacionalista. Moitas grazas. Ben, simplemente insistir nas miñas palabras da primeira intervención. No BNG defendemos por ideoloxía modelos como estes, modelos de cooperativas enerxéticas, modelos de produción enerxética baseados en comunidades enerxéticas. Podería estar incluído, está incluído en todos os programas electorais municipais e nacionais do BNG, ou sexa que lles agradecemos a proposta tamén nese sentido, o que sí, insistimos, por favor, transparencia e información sobre todos os pasos que se vayan dando para a constitución desta comunidade enerxética e para a súa materialización de cara ao futuro. Nada máis, grazas. Moitas grazas, voceiro popular. Ben, creo que recordar que na nosa proposta na zona do Carregal xa se podía xerar entre 400 e 500.000 kWh ao ano, de maneira que, bueno, esta primeira fase inicial pois pode ter un impacto importante nos veciños e nas empresas de Betanzos, o cual sería moi importante poñela en marcha canto antes. Mais nada, grazas. Ben, pois debatido o tema, entendo que tamén se aproba por unanimidade esta moción, señor secretario, así que pasamos ao punto seguinte. Antes de pasar, toca ahora, antes de pasar á primeira moción política, por así decir, hai un tema que creo que se falou na Comisión de Programación, un tema que xa está ditaminado na comisión correspondente e que quixéramos incluir neste pleno por cuestións que agora se explicarán, señor secretario, que é unha moción de urxencia. Si, é unha moción sobre o cambio de nome do pabillón deportivo, non? Sí. Se queredes explicades, primeiro habería que votar lógicamente a urxencia, ainda que está ditaminada porque non se engadiu na orde do día, e posteriormente se debate. Moi ben. Pois primeiro se explica a urxencia. Voceiro do Grupo de Goberno, por favor. Alcaldesa, bueno, a urxencia ben motivada pola data na que recentemente se consensuou facer efectivo ese cambio de nome do pabillón municipal xunto co Clube Deportivo Santo Domingo Betanzos e a familia de Tocayo. Como non daba tempo, é moi xustiño traelo para o pleno ordinario do mes de xuño, traese agora por vía de urxencia este de maio e se así o considera o pleno, pois debatimos a proposta. Pasamos á votación de urxencia. Sí. Vale, votos en contra, abstencións, votos a favor. Ben, pois queda aprobada por unanimidade a urxencia. Pasaríamos entón ao debate sobre o contido da proposta. Moitas grazas, pois voceiro do Grupo de Goberno ten a palabra. Gracias, alcaldesa. Bueno, a proposta do delegado de Deportes ao pleno da Corporación Municipal consiste en que logo do sentido falecemento do presidente do Club Santo Domingo de Betanzos, don José María Valeiro Iglesias, a nova directiva do clube, o delegado de Deportes, acordaron propoñerlle a Comisión de Nomenclator, Distincións e Honras deste Concello o cambio de nome do pabillón municipal do Carregal. O presidente do clube, cunha traxectoria impecable e un legado deportivo imborrable, merece ser recordado por todos e todas as betanceiras, o fomento do deporte base, a aposta do deporte feminino, a relación coa Federación Galega de Baloncesto e Federación Española de Baloncesto, para acoller na nosa cidade de Betanzos campeonatos de España de base, merece ter a consideración de toda a sociedade deportiva e toda a veciñanza para dotar ao pabillón municipal do seu nome.
Así pois, o pasado 11 de marzo de 2025, a instancia do Club Santo Domingo Betanzos e o Grupo Municipal Socialista propuxo na Comisión de Nomenclator, Distincións e Honras dar nome de José María Baleiro Iglesias Tocayo ao Pabillón Municipal do Carregal, quedando ditaminada de forma favorable a proposta por unanimidade dos grupos que conforman esta corporación. Por tal motivo, o concelleiro que suscribe ten a honra de propoñer ao Pleno da Corporación a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, dar nome de José María Baleiro Iglesias Tocayo ao Pabillón Municipal do Carregal e segundo, facultar a alcaldesa presidenta ou concelleiro no que delegue a que realice todos os trámites e xestións oportunas para levar a cabo os presentes acordos. Nada máis. Gracias. Moitas grazas. Concelleiro non ha escrito. Gracias, señora alcaldesa. Ben, pois moi brevemente, en consonancia con nosa postura na Comisión de Nomenclator, imos a apoiar esta proposta, sumámonos as palabras que están na exposición de motivos desta moción e, por suposto, ese recoñecemento do Clube Baloncesto Santo Domingo. Moitas gracias. Moitas grazas, vocera nacionalista. Simplemente repetirme un pouco máis, como xa se dixo na Comisión de Nomenclator, estábamos todos a favor, con lo cual parecenos correcto, sobre todo, pois eso, polo traballo que fixo para esta cidade e para todos esos grupos deportivos. Nada máis, grazas. Moitas grazas, vocera popular. Moitas grazas, señora alcaldesa. Bueno, pois na mesma liña que todos, evidentemente, xa así o manifestamos, é indudable pois a trayectoria de Tocayo e, evidentemente, a súa entrega, que decir, non só ao baloncesto, que decir, senón bueno, pois en xeral ao deporte e a Betanzos e, polo tanto, pois isto non pode, como non pode ser de outra maneira, pois o imos a apoiar e, ademais, bueno, eu creo que pois será un orgullo, que decir, pois para a súa familia, que decir, para os seus compañeiros, para todo o clube, pero penso que para todo o conxunto da sociedade betanceira que poda, bueno, pois o Concello facer ese xesto cariñoso, ese recoñecemento para poñerlle o nome pois a ese pabillón onde el tantas e tantas horas pasou. Mais nada, moitas gracias. Moitas grazas. Voceiro do Grupo de Goberno. Grazas, alcaldesa. Nada máis, agradecer o voto favorable de toda a corporación. Algo que engadir a algún grupo? Só indicar que esa data acordada da que falaba o delegado de Deportes co clube e coa familia para esa homenaxe ao cambio visible no nome do pabillón é o 28 de xuño, para que o seipa toda a corporación e quen nos este a escoitar. Ese día, por eso a urxencia, será o cambio do nome e dende ese día o noso pabillón municipal levará o nome merecidamente de José María Baleiro Iglesias Tocayo. Moitas grazas polo voto favorable de todos os grupos. Señor secretario, apróbase por unanimidade. Pasamos agora sí ao punto seguinte. O punto seguinte é o punto oitavo, a moción... Sétimo, depende... Depende, non? De como entendemos o anterior. Da igual. É o punto que é a moción sobre do BNG sobre a situación do complexo de San Roque. Voceira nacionalista ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa. Xa non sei calero, sétimo ou oitavo. Complexo San Roque. Sí. Vale. En 1997, o Goberno local presentou ao Pleno unha proposta para a construción dun aparcamento soterrado na prolongación da Rúa Rosalía de Castro e máis a reconstrucción do antigo asilo Manuel Naveira para o seu uso como hotel, coa construción en dominio público dun museo de degustación como uso cultural exixido para cumprir coa doazón, rodeado de xardíns con árbores monumentais e unha fonte ornamental. Naquela altura, o BNG votou en contra da operación que acabou co asilo Mans Privadas e co polémico aparcamento soterrado da Rúa Rosalía de Castro. Tanto o asilo como o solo e o subsolo da rúa foron entregados a Mans Privadas por 75 anos a cambio dunha renta de 600 euros ao ano e 4 prazas de aparcadoiro. Durante un lustro e medio, as obras estiveron paralizadas para prexuízo dunha veciñanza que soportou unha rúa levantada e todo tipo de molestias. A xestión do Goberno do BNG logrou que se retomasen os traballos, en primeiro lugar que se reabrise a rúa e posteriormente que se executasen os traballos no resto do ámbito da concesión.
A partir de aí, a explotación do denominado Complexo San Roque está rodeada de incumprimentos e carencias que chegan aos nosos días. Impagos de rendas, tributos de traballadores, falta de funcionamento dos servizos, traspasos irregulares, falta de execución das actuacións previstas no prego, apertura dunha sala de eventos no soto da cafetería. En 2012, a Seguridade Social sacou a poxa por primeira vez a concesión debido aos impagos da sociedade titular, sen que até esa data ningún goberno local informase a corporación das irregularidades que en torno a estes contratos estaban a dar. Foi así que, tras insistir mediante iniciativas durante anos, se abriu por iniciativa do BNG unha comisión de investigación para coñecer as irregularidades e determinar as responsabilidades sobre os incumprimentos que rodeaban esta alugueiro concesión. Esta comisión non se reuniu coa periodicidade desexada e impediu realizar os traballos logo dunha xeira de comparecencias das que non se tomou acta no seu día. Así as cousas, o hotel continúa a funcionar a día de hoxe, nunha nova cesión que contra o que prevé o prego de cláusulas que regula o alugueira non foi autorizado polo Pleno, e no denominado Museo de Degustación hai unha nova empresa prestando servizos, igualmente sen autorización plenaria. En paralelo, o aparcamento soterrado continúa sen abrir, o regulamento do servizo continúa sen ser remitido polo Goberno local a este Pleno para a súa aprobación, etc. A situación continúa exactamente no mesmo punto que estaba cando en 2012 se presentou a primeira iniciativa sobre irregularidades neste ámbito. Hai un ano, en febreiro do 24, a conta dunha iniciativa plenaria do BNG, o Goberno local anunciou que convocaría a comisión de seguimento deste tema logo dunha audiencia previa xudicial que tiña que celebrarse naquelas datas de resulta da denuncia interposta polo Concello en 2022. Tal convocatoria nunca chegou a realizarse e a Corporación segue sen recibir información sobre este alugueiro e a concesión municipais, así como as irregularidades que continúan dándose. A falta de información do Executivo local sobre este asunto resulta preocupante, tendo en conta que, en última instancia, é o Concello o responsable último do que poida acontecer neste local. Por todo isto, sometemos a debate e aprobación do Pleno a seguinte moción e propoñemos a adopción dos seguintes acordos. En primeiro lugar, instar a convocatoria inmediata da Comisión de Seguimento do Complexo San Roque para establecer un calendario de sesións para determinar os incumprimentos dos contratos vixentes, as consecuencias que deles derivaran e as responsabilidades que haxa lugar. E, en segundo lugar, facultar a Alcaldía e a Concelleira en quen delegar a tomar cantas medidas sexan necesarias para cumprir estes acordos. Grazas pola atención. Moitas grazas. Concelleiro non adscrito. Compartimos a necesidade que expresa o bloque en su moción de convocar esta comisión. Es imprescindible que tanto concejales como vecinos sepamos en qué situación se encuentra el complejo San Roque. También hay que decir que fue el PP quien propuso la creación de esta comisión en el año 2023. Nuestro voto será favorable. Moitas grazas. Voceira popular. Grazas, señora alcaldesa. Ben, pois, como xa temos falado tantas veces neste salón de plenos, tanto a iniciativa do BNG como do Partido Popular, bueno, pois é un tema importante que nos debe de ocupar e nos debe de preocupar, do que, bueno, pois temos ben pouca información nos últimos tempos, non? Si é certo que, se non recordo mal, no ano 2022-23 se nos diu algunha información da situación na que estaba xudicialmente, quer decir, que se agardaba, se non recordo mal, non sei se foi exactamente no finais do 22 ou 23, pero por aí creo que foi. E dende aí, pois, evidentemente, non volvimos a ter máis información e, polo tanto, pois, tal e como manifestamos en múltiples ocasións, pois, non seremos nós quen diga non a impulsar esa facilidade de información a través desa comisión de seguimento. Mais nada, gracias. Moitas grazas. Voceiro do Grupo de Goberno ten a palabra. Ben, como xa comentamos en debates anteriores, o último foi no ano 2024, logo dunha moción do Bloque Nacionalista Galego. Estamos a falar dun expediente no que todos os grupos aquí representados tivemos que xestionar ao longo do seu devenir. Recordar que tanto o Partido Socialista como o Bloque Nacionalista Galego como o Partido Popular nalgún momento tiveron responsabilidades de goberno e responsabilidades de goberno na área de urbanismo.
Como ben se expón na moción e se recolle na súa exposición de motivos, a adxudicación dos contratos tanto de uso como de xestión e explotación e arrendamento do asilo do Complexo San Roque aprobouse por este pleno no ano 1997 e formalizouse as adxudicacións no ano 1998. A partir de aí, tal e como recollen na exposición de motivos da moción, anos despois o Concello tivo coñecemento dunha posible existencia de cesión de dereitos de uso do arrendamento sen ningún tipo de notificación ao Concello de tales cesións, polo que a Alcaldía no ano 2014 iniciou os trámites oportunos para constatar estas cuestións. No tocante aos cumprimentos do pagamento do arrendamento, que estaba exento hasta o ano 2009, o Concello detectou que no ano 2015 non había nada pagado, polo que en maio do ano 2015 presentou unha demanda de desafizamento, evidentemente por este impago, ingresando a concesionaria en febreiro do ano 2017 todas as cantidades reclamadas, motivo polo cal a Xustiza arquivou o procedemento xudicial. Logo deste pagamento, novamente o Concello tivo que volver a requerir o pagamento das anualidades do ano 2016 e 2017 e tras a non atención dos concesionarios volvimos a presentar unha demanda de desafiuzamento que foi admitida a trámite pero que derivou en que a empresa efectuara o pagamento e a Xustiza volvera a arquivar o procedemento. Temos tamén que recordar que a proposta do equipo de goberno, o Pleno da Corporación, aprobou na sesión celebrada o 27 de abril do ano 2021, cos votos favorables por aquel entón do Partido Socialista e do Bloque Nacionalista Galego e coa abstención do Partido Popular, exercitar accións legais contra a xudicataria por incumprimento de contratos e acto seguido ingresaron no Concello as rendas pendentes, incluídas hasta a anualidade do ano 2022. Posteriormente, o Concello tivo coñecemento da personación dunha terceira persona ante o xulgado que manifestou que representaba unha entidade distinta á adxudicataria e que era a que estaba xestionando na actualidade a concesión, polo que a instancias deste equipo de goberno, o Pleno da Corporación, novamente co voto favorable do Partido Socialista e novamente co voto favorable do Bloque Nacionalista Galego e coa abstención do Partido Popular, acordou o 28 de marzo do ano 2022 ampliar a demanda por incumprimento de contrato. O día 2 de maio do ano 2024, un mes despois dese debate, celebrouse a audiencia previa e nesta os representantes legais da adxudicataria manifestaron a posibilidade de chegar a un acordo co Concello e tratar de revertir a situación e poñer todo en regra. Polo que trasladaron as súas propostas ao Concello e o Concello se remitiu ao documento elaborado e asinado polo secretario da época, polo señor Fraga Bermejo, no que se recollía exhaustivamente logo dun traballo importante a situación real do devandito a concesión. Cuestións tales como as débedas, a situación das licenzas, as fianzas, os cánones, as pólizas de seguros ou a inexistencia dun regulamento de funcionamento do aparcamento. O día 5 de setembro dese ano 2024, o xulgado sinalou o xuicio para o día 22 de novembro do ano 2024 e a xudicataria pediu un aprazamento para tratar de chegar a este acordo. O xulgado aceptou o aprazamento durante 60 días e non sinalou unha nova data de celebración. No mes de decembro deste ano 2024, se non recordo mal, xusto antes das Navidades, en torno a 19 e 20 de decembro, a arquitecta técnica municipal e o arquitecto municipal visitaron as instalacións para recoller todos os datos, para facer un reportaxe fotográfico e comprobar ali in situ a situación do establecemento para emitir un informe no que se recollan toda a situación urbanística das instalacións e, de ser o caso, as actuacións necesarias que se teñen que levar a cabo para, dunha vez por todas, regularizar a situación urbanística do complexo. Logo desta suspensión e desto durante 60 días, o xulgado si é certo que non sinalou data para a celebración do xuicio, polo que o Concello, a través da súa asesoría xurídica, no mes de abril, o mes pasado, solicitou a reanudación do procedemento. En resumo, unha vez que os técnicos municipais emitan este informe técnico, saberemos que actuacións teñen que levar a cabo para regularizar a situación urbanística de toda a concesión e
como así nos consta, están xa nos últimos coletazos dese traballo e en próximas datas teremos ese informe, pois será no momento que se convoque a comisión de seguimento, os técnicos explicarán a situación urbanística, os grupos políticos poderán realizar as súas preguntas, achegas, propostas e se establecerá o calendario a seguir. Por lo tanto, de forma inmediata e unha vez que teñamos ese informe técnico, pois procederase a convocatoria da Comisión de Investigación creada para tal efecto. Nada máis que engadir nesta primeira intervención. Moitas grazas, voceira nacionalista. Moitas grazas. Ben, supoño que todas e todos os presentes somos conscientes de que hai varios temas enquistados así na política local betanceira, este é un deles, porque desde a propia reforma do edificio e do aparcadoiro foi un tema polémico, un tema sumamente complexo, e sigue a selo, non en van está judicializado. O certo é que a concesionaria segue acumulando impagos das rendas, problemas laborais, falta de funcionamento de algunhas das instalacións do complexo e o propio procedimento judicial que se alonga ao longo dos anos, vaya redundancia. Ben, se lembramos coa constitución da nova corporación alá por xuño do 2023, hai xusto 2 anos, reconstituíuse esa comisión de seguimento do complexo San Roque, como xa lembramos tamén en iniciativa plenaria de 2024, urxente e necesario convocala. Agradecemos en calquera caso toda a información que nos diu a respecto das novidades do caso o voceiro do equipo de goberno. Sempre lles pedimos información, sempre lles pedimos transparencia na actuación do goberno local, e neste caso tamén o imos facer como non podía ser de outra maneira. Efectivamente, agardamos que esa boa vontade que manifesta a adxudicataria, a concesionaria do local se materialice e podamos por fin solucionar esta cuestión que se vai xa prolongando durante moito tempo. Nada máis, moitas grazas polo voto favorable de quen así o manifestou. Graciñas. Moitas grazas. Voceiro. Señora alcaldesa, simplemente agradecemos a explicación e esperamos que se nos vaya informando en los avances desta comisión. Nada máis. Moitas grazas. Voceira popular. Voceiro do Grupo de Goberno. Sí, nada, simplemente quería comentar unhas dúas afirmacións que se fan na moción. A primeira delas é que a situación continúa exactamente no punto que estaba en 2012, pois non é así. Vou a ser suave, non é así. No ano 2014, como decía a alcaldía daquel momento, iniciou os trámites para a comprobación da cesión. No ano 2015 se presentou unha demanda de desofiuzamento que desembocou no pagamento desas rentas que se debían ata o ano 2015. No ano 2017 volveuse a levar a cabo unha demanda de desofiuzamento e se conseguiu que pagaran o ano 2016 e 2017. No ano 2021, a instancias do goberno local, pois levou a cabo unha denuncia por incumprimento do contrato, o mesmo no ano 2022 e no ano 2024, pois, bueno, se visitaron as instalacións. Como ben di a voceira do Grupo Nacionalista, debería de estar este complexo expediente do complexo San Roque finiquitado, pero non está na mesma situación que no ano 2012. Vai máis lento do que todos e todas queríamos, pero esperemos que este sexa o mandato no que se solucione ou se encauce a situación. E sobre a comisión de investigación que se levou a cabo, en ningún momento se actuou de forma deliberada dentro do goberno local para tratar de torpedear ou de facer poñer paus na roda para que non se pudera chegar a conclusións. Ali levaron a cabo unha serie de citacións e de comparecencias na que todos os grupos pudemos preguntar e realizar as nosas indagacións e, de feito, en base a esa comisión de investigación se emitiu ese informe por parte da Secretaría Municipal, que tivo que recorrer tamén a un asesoramento externo dada a complexidade do expediente, pero creo que o que nos une aquí aos tres grupos máis ao grupo dos non adscritos é tratar de buscarlle solución a este complexo expediente e que dunha vez por todas quede finiquitado. Nada máis que engadir. Ben, pois entendo que esta moción se aproba por unanimidade de todos os grupos e o galla este sexa o mandato cando menos no que se encauce
a solución a este tema que evidentemente é moi complexo, non me gusta moito usar esa palabra, pero si é certo que leva xa moito tempo dando voltas, que non é sinxelo, porque senón estaría resolto, e non é nin dende o punto de vista urbanístico nin xurídico, pero que creemos que está máis cerca que nunca de encauzalo, cando menos. Señor secretario, entendo que se aproba esta moción por unanimidade de todos os grupos. Pasamos ao punto seguinte. O punto seguinte é a moción do BNG sobre as obras de reconstrucción do convento das Donas e creación dun CIAM. Pon CIAM aquí, pero debe ser un CIM, verdad? CIM. Verdade, sí. CIM. Bueno, poña CIAM aquí, que está errado. Moitas grazas. Voceira nacionalista ten a palabra. Grazas. A reconstrución do convento das Donas nas Cascas está agardando pola licitación da súa segunda fase. Este antigo convento, que ten a súa orixe no século IX e que aínda mantiña algúns dos seus elementos tradicionais, comenzou o proceso de reconstrución en maio do 2022. Esta primeira fase foi financiada pola Deputación da Coruña e polo propio Concello de Betanzos, propietario dos restos do antigo convento. Unha serie de elementos imprevistos nesta primeira obra de reconstrución obrigaron a deixar sen rematar a reconstrución completa e a ter que deseñar unha segunda fase para poder abrir ao público e utilizar este edificio. En setembro do 2024, o Goberno local anunciou a solicitude dunha axuda á Xunta de Galiza para financiar esta segunda fase da obra. En outubro do ano pasado, fíxose público un anuncio dun investimento de máis de 500.000 euros do Fondo de Cooperación para a Rehabilitación de Conservación do Patrimonio, habilitado polo Instituto Galego de Vivenda e Solo. Segundo o anuncio, esta segunda fase incluirá o acondicionamento interior e a urbanización do entorno para poñer en valor o patrimonio histórico do inmoble. Por outra banda, no BNG levamos anos propoñendo que ese edificio sirva de espazo para a creación dun centro de atención ás mulleres, un centro de información á muller e un centro de orientación familiar comarcal. No ano 2019, o Goberno local e a Xunta anunciaban a súa colaboración para dotar o noso Concello dun centro de información á muller. Aínda que a proposta do Goberno local era situalo no edificio de Servicios Sociais na Praza do Emigrante, onde se encontra actualmente a Oficina da Técnica de Igualdade. A día de hoxe desconocemos os prazos que valora o Concello para a licitación da segunda fase do Convento das Donas, así como o uso concreto que pretende darlle a este edificio, e descoñecemos tamén a situación en que se encontra o proxecto do CIM no noso Concello, ou se o Goberno local, como acordou varias veces neste pleno, solicitou o COF para dar servicio a Betanzos e á súa comarca. E por todo exposto con anterioridade, polo que desde o Bloque Nacionalista Galego solicitamos a adopción dos seguintes acordos. 1. Instar ao Goberno local a que informe sobre a situación en que se encontra a segunda fase da obra da reconstrución do Convento das Donas e sobre os prazos que baralla para que poida estar rematado. 2. Instar ao Goberno local a que informe sobre a situación en que se encontra o proxecto do CIM en Betanzos e se solicitou un COF co que dea servicio a Betanzos e a nosa comarca, así como a disposición da Xunta de Galiza nestas propostas. 3. Instar ao Goberno local a valorar a opción de dedicar o Convento das Donas, unha vez rematada a súa reconstrucción, ao Centro Integral de Atención ás Mulleres da nosa comarca. E 4. Facultar a Alcaldía e a Concelleira en quen delegar a tomar cantas medidas sexan necesarias para cumplir estes acordos. Grazas. Moitas grazas. Concelleiro non ha escrito. Gracias, señora alcaldesa. Ben, pois imos a apoiar esta moción do BNG, principalmente porque compartimos a necesidade de rematar canto antes as obras do Convento das Donas e, ademais, pois tamén nos parece positivo esa proposta de que neste edificio pois se habilite un espazo tanto para un centro de información á muller como para un centro de orientación familiar, mas tamén queremos facer unha reflexión. O retraso nas obras da segunda fase do Convento das Donas é escandaloso. E o que é peor é que o Goberno local non é nin transparente cos prazos, nin tampouco coa planificación de uso que se lle vai a dar
a este edificio. O tema do CIM xa é un tema ampliamente debatido neste salón. Simplemente queremos recordar que en debates pasados a señora alcaldesa se comprometeu a que antes de que rematase esta legislatura Betanzos contaría cun CIM. Tamén se comprometeu a que antes de que rematase a anterior o Convento das Donas estaría finalizado. Mañán cumplense 2 anos de que se celebraron as eleccións municipais. Vamos xa con 2 anos de retraso. A realidade, en definitiva, é que polo de agora nin hai avances visibles, nin hai información algunha sobre este tema, a razón pola que imos apoiar a proposta do BNG. Moitas gracias. Moitas grazas. Voceira popular ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa, e boa tarde e noite a todos e a todas. Dende o Grupo Municipal do Partido Popular, queremos manifestar o noso voto favorable a esta moción, porque compartimos tanto a preocupación pola rehabilitación do Convento das Donas como a necesidade de contar cun centro de información á muller en Betanzos, pero tamén compre lembrar que desde o noso grupo xa levamos en numerosas ocasións ao Pleno a proposta de creación dun CIM, e que todas esas iniciativas foron aprobadas por unanimidade. Sen embargo, vemos que os acordos non foron levados a cabo nin materializados, este servizo tan necesario para as mulleres de Betanzos segue sen existir. En canto á rehabilitación do Convento das Donas, manifestamos tamén o noso apoio firme á recuperación e posta en valor do patrimonio histórico da nosa cidade e consideramos que non vai sen tempo, como se apunta na exposición de motivos da moción, xa que este era un proxecto que tiña estar rematado e inaugurado xa na anterior legislatura e levamos 2 anos de atraso. Por outra parte, tamén celebramos que por fin se propoña un uso concreto para este edificio, porque hasta agora non tiñamos información clara ao respecto, e esta proposta pode ser unha boa saída para un espazo tan singular e emblemático como o Convento das Donas. Por todo isto, reiteramos o noso voto favorable, coa esperanza de que esta vez os acordos adoptados no Pleno sexan efectivamente levados a cabo e non queden, como noutras ocasións, nunha declaración de intencións. Mais nada nesta primeira intervención. Moitas grazas. Voceiro socialista, ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Mire, señor voceiro do grupo non adscrito, si houbo avances visibles que alá polo ano 2018 o Convento das Donas era unha ruína absoluta, e o que hai a día de hoxe xa non é unha ruína absoluta. Polo tanto, os avances visibles os houbo. Con lentitude, sí, e agora vou explicar o porqué. Pero se o do complexo San Roque é un expediente complexo, eu creo que se apostamos, cando alá polo ano 2018 o Concello encargou o proxecto para rehabilitar este ben patrimonial, que tamén quero reiterar, que pasou a ser propiedade do Concello despois da cesión da Xunta de Galicia, logo da construción das vivendas sociais da Condesa, foi cando puidemos acreditar a titularidade, posto que estaba nun limbo e traballo lle costou tamén ao Concello poder facerse acreditar a titularidade do ben. Pois ali, polo ano 2018, o Concello encargou un proxecto de rehabilitación coa intención de, coa maior celeridade posible, tratar de recuperar o edificio máis antigo en pé do Concello. Pero todas as casuísticas contrarias que se podían dar, desgraciadamente déronse. E xa, sin contar con esos 2 anos casi do impacto da COVID, que non vai a ser disculpa pese ao incremento que houbo nos precios e que sufrimos todas as familias e todas as administracións públicas. Pero ben, vou facer un pequeno resumen de como se xestou todo isto. Empezando ali polo ano 2018, cando o Concello encarga o proxecto de rehabilitación, o equipo redactor do mesmo tivo contactos con patrimonio da Xunta de Galicia, concretamente cos responsables de patrimonio do Camiño Inglés, entendendo que o ben estaba afectado polo camiño e tras diversas xuntanzas en Compostela consensuaron un proxecto. Este proxecto aprobouse por parte do Concello en decembro do ano 2018 e incluíuse nun plan provincial, concretamente nun préstamo provincial do ano 2019 que se aprobou nesa sesión plenaria de decembro do ano 2018. O importe do proxecto era de 349.952 euros, dos cales 178.183 eran financiados pola Deputación Provincial da Coruña e o resto con fondos propios do Concello.
Logo desta aprobación, remiutise toda a documentación á Deputación Provincial da Coruña e, dende a supervisión técnica de proxectos, pois nos fixeron un requerimento para que o proxecto se correxira. En maio do ano 2020, o Servicio de Xestión Cultural da Xunta de Galicia non deu permiso sectorial e xa non estamos falando de patrimonio do Camiño de Santiago, posto que decatáronse en patrimonio do Camiño de Santiago que por 1,5 metros non tiñan as competencias e, polo tanto, as competencias a tiña a Delegación Territorial da Xunta de Galicia na Coruña. Pois ben, se lles enviou o mesmo proxecto que se había consensuado ca Dirección de Patrimonio en Santiago e a Dirección Provincial de Patrimonio, non do Camiño Inglés, sino de Patrimonio Cultural, pois denegou o permiso para levar a cabo ese proxecto en base a que se incorporaban tragaluces troncónicos, que foi unha das peticións que lle fixeran en Patrimonio de Santiago, e tamén non autorizaban o tratamento dos enfoscados exteriores, posto que tiñan que ser rematados non con pedra á vista, sino con cal, e a recuperación das dimensións orixinais. Polo tanto, tivemos que modificar o proxecto na súa totalidade. O 28 de xuño do ano 2020, o Concello aprobou o proxecto modificado, que en vez de pasar a ter un custe de 349.900 euros, pasou a ter un custe de 383.900 euros, dos cales a Deputación, evidentemente, seguía facéndose cargo desos 178.183 euros, pero a chegado ao Concello incrementouse nesos 40.000 euros hasta chegar aos 205.765,94. En outubro do ano 2020, a Deputación requiriu correccións no novo proxecto, e en novembro do ano 2020 o Concello achegoulle á Deputación ese proxecto correxido. En xullo do ano 2021, Deputación Provincial da Coruña aproba o proxecto modificado. En setembro do ano 2022, o Concello publica a licitación de obra no perfil do contratante. A Xunta de Goberno Local do Concello axudica a obra en novembro do ano 2021. En decembro do ano 2021 se asina o contrato. En xaneiro do ano 2022 se realiza a acta de reformulo. Polo tanto, a partir de aí se poden comenzar as obras que dan comenzo en maio do ano 2022. Obras que tiveron as súas complexidades, tal e como se anunciou en prensa e como se falou en diversas ocasións no pleno, en base a preguntas realizadas por grupos da corporación. Principalmente nestas obras apareceron achádegos que evidentemente non estaban recollidos no proxecto, posto que non se contaban con eles, polo que houbo que ir modificando baixo a tutela da Dirección Facultativa da obra os traballos a realizar e deixar traballos de acondicionamento interior sen realizar. Estos achádegos tiveron como consecuencia a recuperación integral do arco de acceso ás naves principais ou a variación da cota cero do convento, posto que apareceu un novo acceso a unha cota de 2,80 metros inferior á cota orixinal e que se entende que este acceso chega ata o río Mendo cruzando a avenida Fraga Iribarne, que era unha porta de acceso de mercadorías, así se supón que se acopiaban logo de transporte fluvial polo Mendo. Isto trouxo consigo, evidentemente, unhas variacións económicas da obra e que estase para solventar mediante unha certificación final xa emitida pola empresa e visada pola Dirección Facultativa da obra e unha certificación complementaria que conta tamén, evidentemente, como non podería ser de outra maneira, co visto bo da Dirección Facultativa da obra e así poder recepcionar a primeira fase. Concretamente, xa había axendada unha xuntanza para mañán ás 10 da mañán entre os representantes da empresa e a Secretaría Municipal para tratar de finiquitar estas dúas cuestións e poder recepcionar a obra. O resto que queda pendente, o Concello, evidentemente, como é coñecido por todas e por todos, encargou unha memoria valorada que recolle todos os traballos pendentes, os traballos non recollidos na primeira fase e a urbanización de todo o entorno. Este proxecto ten un custo estimado de 505.700 euros, que se presentou a unha liña de axudas do Instituto Galego de Vivenda Solo mediante o cal se nos concedeu un préstamo
para que o Concello devolva en 8 anos a razón de 63.212,67 euros ao ano a integridade do custo do proxecto de recuperación e urbanización da edificación ata chegar a esos 505.000 euros. Cando se licitará este proxecto? Pois, como decía, no momento que teñamos recibidas as obras da primeira fase e que entendemos que logo da reunión que se vai a celebrar mañán, pois xa quedarán ultimadas esas dúas certificacións de acordo ao unha de acordo aos traballos de proxecto e outra de acordo aos traballos fora de proxecto que se tiveron que levar a cabo para poder concluir ca primeira fase. E nesta segunda fase levarase a cabo as seguintes actuacións. No que respecta ao edificio, resolver os accesos, respetando os axádegos do edificio original, pechar e rematar as fachadas do conxunto edificado, o revoco dos muros de cachote e fachada lixeira no corpo de ampliación, incorporación de carpinterías de madeira nos peches de pedra orixinais e de aluminio no corpo ampliado, a incorporación de protección solar, a dotación de instalacións ao conxunto, fontanería, electricidade, telecomunicacións, iluminación, calefacción, ventilación e instalacións contra incendios, dotación de equipamentos básicos, aparatos sanitarios e sinalización e remates e pinturas. E no que respecta a urbanización da contorna inmediata, o movimento de terras, excavación de terras para conseguir espazo na contorna inmediata de edificación que permita a recuperación da cota original do asento do edificio e a visibilidade dos axádegos atopados, a estrutura de muros para a contención das terras nos desniveis que aparezan entre a cota de acceso da edificación existente e o viario colindante, os drenaxes e impermeabilizacións dos muros, os solados e pavimentos nos espacios exteriores de paso á estancia, co necesario trazado dun itinerario accesible para todas as persoas e instalacións de iluminación e a sanalización. Así, a edificación contará con unha sala de exposicións de 84,10 metros cuadrados no edificio central, unha sala diáfana, unha sala de usos múltiples tamén diáfana de 67,10 metros cuadrados no corpo exterior ampliado e duns aseos e almacéns de 8,80 metros cuadrados a maiores dos espacios exteriores e accesos. En resumo, o obxectivo das actuacións contempladas é recuperar os elementos patrimoniais que se conservan coas intervencións necesarias de consolidación, recuperación e integración da contorna e dado que o uso original do convento queda obsoleto, conseguir un conxunto que poida albergar un uso público para actividades colectivas compatibles coa estrutura, coa escala do ben, así como coa súa conservación. E esta visión de espacio para actividades colectivas xa se fixo pública dende o principio e, de feito, cando se anunciou o primeiro proxecto foron multitude as entidades betanceiras que manifestaron a súa intención de poder utilizar o convento unha vez recuperada. Nesta primeira intervención nada máis e na segunda xa me centrarei no tema do Centro de Información á Muller e se este espacio é o máis acaecido ou non. Moitas grazas. Voceira nacionalista. Grazas. Bueno, agradecemos eso, as explicacións, queríamos ter esta información seguimos defendendo, pois eso, que cando se rehabilita un edificio deberíanse de ter claros antes de rehabilitalo os usos que se llevan dar a ese edificio, porque senón pois non ten sentido. Insistimos moito en que Betanzos necesita un CIM e necesita un COF, porque o noso COF de referencia en A Coruña, este tipo de servizos están dedicados para... O sea, están máis ben pensados para a nosa xuventude e desplazarse a Coruña ás veces é moi complicado e o COF que temos na Coruña sabemos polos compañeiros que temos na Coruña que están nunhas situacións deplorables. É dicir, necesitamos este tipo de servizos pola cabeceira comarcal que somos. Agradecemos ao Partido Popular outra vez que este de acordo con esta iniciativa na que se perden que o CIM e o COF son competencia da Xunta de Galiza. Daquela, si queren facelo, pois que poñan da súa parte e que acheguen cartos para poder facer un CIM e un COF en Betanzos. Nada máis, moitas grazas. Moitas grazas. Concelleiro non escrito. Gracias, señora alcaldesa. Ben, compartimos a esencia e estamos a favor dos dous puntos principais desta moción, o remate das obras do convento das donas, que é fundamental para que este espazo este a disposición
da veciñanza, señor Fernández, entre 2018 e 2025 van 7 anos. Como vostede mesmo diría, lentos pero seguros. Pero eu recomendaría allí que apuren un pouco, porque senón a inauguración desta obra vailles a coller na oposición. Tamén defendemos que Betanzos, como capital comarcal que é, aínda que non o pareza, debe ter un CIN e un COF que estea a servicio das mulleres e das familias tanto do noso concello como da nosa contorna. Vostedes, que son moito de axistar a bandeira da defensa da igualdade, recorden que, ademais disso, o que realmente fai falta son espazos, son recursos e é vontade política real. Agardamos que as súas palabras se fagan realidade. Moitas grazas. Moitas grazas, voceira popular. Nada, simplemente dicir que, mentres que nós aquí discutimos se nos parece mellor ou peor os procedementos que hai que seguir para ter un CIN, un COF, ou de quen son competencia o CIN e o COF, sábese perfectamente o que hai que facer para ter un CIN aquí. Se se quere facer, pódese facer, e se non se quere, pois non se vai facer. E, mentres tanto, que nós discutimos estas cousas aquí, aos nosos veciños e veciñas e a contorna seguimos en el. Mais nada e moitas grazas. Moitas grazas. Voceiro do Grupo de Goberno ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa. Lentos pero seguros, sí, pode ser, eu non utilicei ese exemplo, pero sí é certo que despois de todo o que expliquei, de ter que modificar o proxecto en 2 ocasións, corrixilo en outras 2, garantizar a financiación con unha pandemia polo medio, con unha alza nos precios da construción importantes, nun devenir das propias obras complicados, no que o que se atopou ali non tiñan moito que ver co que se recollía no proxecto, pois fixo que isto se demorara. Non somos tan insensatos para demorar unha obra na que os veciños de Betanzos tiveron que achegar 205.000 euros para tela aí parada durante tempo. Todo o contrario. Si nos colle na oposición, eso será decisión dos veciños e das veciñas, e traballaremos ca mesma responsabilidade dende a oposición, como estamos a facer dende o goberno. O que si imos a traballar e estamos traballando para que vostede siga sentado aí e nos sigamos sentados nesta parte, pero eso será decisión dos veciños, eso ben é certo. E o que hai que facer para poder ter un CIN? Pois sí, o temos todos claros e me imagino que todas tamén o teñen claros, que é aplicar o Plan Estratégico de Subvencións da Xunta de Galicia, que non o ten aprobado, pero é tan fácil como tú sí, tú non. Entón, Curtis yo dou, a Coirós yo dou, pero Betanzos, que se amañen como poidan, son cabeceira comarcal, pero os que queiran ese servicio, que o pague o Concello. E despois de que o Concello o pague, que acudan a esa liña de subvencións e, de ser o caso, ao mellor o Plan Estratégico de Subvencións funciona nese momento, porque estamos a falar de que é unha competencia única e exclusiva da Comunidade Autónoma de Galicia e que eu seipa, este equipo de goberno non ten nada que ver co goberno da Xunta de Galicia. Pero por responsabilidade e por prestar novamente servicios á veciñanza a costa de pagar o que lle corresponden a outras administracións, que xa o dixen en varias ocasións, si votamos contas do que percibe o Concello de Betanzos a través do Fondo de Cooperación, que está conxelado dende casi que a súa creación, contra o que temos que pagar a Xunta de Galicia por cánones e por prestar servicios que non nos corresponde, eu creo que pagamos máis do que recibimos, sinceramente. Sin duda, ademais. Polo tanto, ca mesma vehemencia que vostede pide aquí que o Concello leve a cabo e poña en funcionamento un centro de información á muller, traslade ao Parlamento de Galicia, inste a Xunta de Galicia a que, igual que fixo en Curtis e igual que fixo en Coirós, que asuma as súas competencias e que cree un CIN no Concello de Betanzos. E máis, vamos presentar a través do Grupo Parlamentario Socialista esta iniciativa e esperemos que o Partido Popular de Galicia e a súa voceira en Betanzos vote a favor de que a Xunta de Galicia asuma dunha vez por todas as súas competencias e cree un centro de información á muller no Concello de Betanzos.
e esperemos que coincida co que se vai a votar aquí nesta sesión plenaria. Como están a día de hoxe as xestións? Pois dentro do Departamento de Servicios Sociais está a traballar coa premisa que se falou aquí noutras ocasións. Para poder levar a cabo a asunción dunha competencia que non nos é propia, temos que facelo co persoal xa co que contamos o Concello, e no caso de que non contamos con el, tratar de buscar unha solución para poder prestar o servicio. Legalmente fan falta 3 figuras, que é unha asesoría xurídica con titulación específica en políticas de igualdade, en políticas de muller, unha traballadora ou traballador social e un psicólogo e un administrativo. Duplicar a plantilla dos servicios sociais para dar un servicio nun edificio distinto á sede dos servicios sociais municipais a día de hoxe é totalmente inviable. Por lo tanto, levar a cabo isto dende o punto de vista dos recursos humanos nun edificio distinto non é posible. Outra cuestión é que, cando se encargou o proxecto para reconstruir, rehabilitar o convento de Donas, sempre se fixo ca óptica de que fora un espacio de esparcimento social con 2 salas diáfanas, e así se construiu o corpo central. Son 80 metros cadrados diáfanos, son unha soa planta, ainda que o edificio primixenio tiña 2 alturas, a día de hoxe só ten unha. E se relevou a cabo unha construcción anexa de 67 metros cadrados, tamén diáfana. Un servicio como pode ser un centro de información á muller ou un centro de orientación familiar ten que reunir, entre outras cuestións, garantir a confidencialidade dos usuarios, principalmente das usuarias, que van a ser mulleres. Por lo tanto, 2 salas diáfanas non é viable, e o espacio das mesmas tampouco permitiría que unha vez que se levase a cabo a segunda fase, levar a cabo unha terceira fase para tratar de adecualo e dotalo de persoal. Por lo tanto, entendemos que a día de hoxe e no futuro máis próximo non vai a ser posible que se leve ali, porque a restauración do edificio fíxose co prisma de que se convertese nunha sala de exposicións e dunha aula multifuncional para que entidades, asociacións e colectivos veciñais pois podan levar a cabo ali as súas actividades. E máis por riba, despois da recuperación de todo o edificio de mercado de abastos para esa función na que tivemos que realoxar a entidades en outras ubicacións de titularidade municipal, en tanto en canto non se poida materializar tamén a compra do edificio de sindicatos para ubicalos nese espacio. Polo tanto, estamos de acordo en que o Concello, ante a non asunción por parte da Administración que lle compete do Centro de Información da Muller, pois crealo nós, e evidentemente aproveitando os recursos humanos e materiais dos que xa dispoñemos no edificio de servicios sociais. E vamos a apoiar de todas formas íntegramente o que se propón na moción, porque nos parece totalmente acaecido. Nada máis que incluir. Moitas grazas. Non podo quedar calada. Non podo. Concelleiro non ha escrito. Voulle a decir só unha cousa. Non sei se na inauguración vamos a estar no goberno ou na oposición, porque eso decidirá a cidadanía. O que ninguén nos quitará xamais é que este goberno pensou por primeira vez en serio na rehabilitación de Donas e a iniciou. E cuestións técnicas retrasaron a finalización desas obras. Pero ese edificio máis antigo, en pé, entre comillas, de Betanzos, levaba en ruínas moito tempo e por aquí pasaron moita xente. Pero ata o ano 2018 ninguén encargou un proxecto para recuperalo. Ninguén. Así que eso ninguén non lo pode quitar xa. Inaugure que non inaugure. Inaugure que non inaugure. Como outras cousas. Voceira
do Partido Popular. Vou a usar unha palabra que non usamos nós, pero que se usou agora neste debate. É a palabra escandaloso. Paréceme escandaloso que unha muller do Partido Popular se atreva a decir públicamente que todos, dixo todos, eu diría todos e todas, sabemos o que hai que facer para ter un CIM, pero hai que ter vontade. Pois mire, todos e todas, os que estamos nesta sala, polo menos sabemos o que hai que facer para ter un CIM, para ter un COF, para ter un comedor escolar xestionado porque non ten que xestionar, para ter actividades extraescolares xestionadas porque nas ten que xestionar, para ter un centro de día en Betanzos que merezan os betanceiros e betanceiras, como acaba de decir, feito porque non ten que facer. Dígolle máis, para ter unha residencia pública para persoas maiores ou para persoas con discapacidade ou con mobilidade reducida, feita porque non ten que facer, sabémolo todas e todas. Non hai vontade política por parte desa goberno maravilloso da Xunta que tanto defenden por riba dos betanceiros e betanceiras sempre, sempre, pleno tras pleno. Despois gravarán vídeos e publicarános dicindo que non é, mentindo. Sí, mentindo. Esas equivocacións que cometen. Porque, miren, eu xa sei o que hai que facer para ter un CIN, porque a Xunta, botando fora balóns, sacou unha orden para decir que os concellos o fagan, que o doten de persoal. Eso, se teñen os informes favorables, e se non, van desfavorables. Que se poña en marcha e despois xa veremos. Pero non é así. Vostede plantexase que un hospital funcionase así. Vostede faga o hospital, concello de donde sea, e dóteo de todo o necesario, e despois pida unha subvención e a ver que podemos facer. As cousas non son así. Cando unha administración ten unhas competencias, ten que desenvolvelas. E se pode ir máis alá das súas e mellorar máis aínda a vida dos veciños e veciñas, estupendo. Pero non desenvolver as competencias propias, deixalas recaer nos concellos, neste caso, afogándoos neste tema como noutros. Tamén sabemos o que hai que facer para financiar o SAF, por exemplo. Podo seguir. É máis fácil afogar os concellos, trasladar, vaino facendo ti. O comedor, estupendo, damosche 60.000 euros e santas pascuas. Ou o centro de día, faino ti. Ou o CIN, faino ti. Eso é facilísimo. É facilísimo para o Partido Popular. É facilísimo para o Partido Popular. Decir que vai... O sea, osar a decir que Donas vai con 2 anos de retraso. Mire, Donas leva aí moito tempo. Nesta leira, decía un concelleiro anterior, haramos todos. O Partido Popular non lle importou nunca Donas. Nunca. Así que escandaloso, se quere, utilízalo para outros temas, pero para ese non. E cando... Faille gracia. Faille gracia, lle estou preguntando. Pregunto se lle fai gracia, porque se está reíndo. Non. Perdón? Que poderei facer o que queira. Pois non, porque estamos nun salón de plenos. Evidente. Non é un diálogo. Estamos nun salón de plenos, non se pode facer o que un queira. Hai que guardar unha serie de... un decoro mínimo. Pode salir. Non gusta cando lle din as cousas. Todos e todas sabemos o que hai que facer para ter un CIM. Pois mire, hai tempo que había que facer para ter un CIM era pois ter un goberno municipal do Partido Popular, porque o CIM que lle corresponde ás mulleres desta comarca está en Coirós ou en Curtis, 2 concellos casualmente, históricamente gobernados, non poño en dúbida que teñan méritos para facelo polo Partido Popular,
pero 2 concellos aos que se teñen que desplazar moitas mulleres que teñen moi complicado chegar precisamente a eses 2 concellos. Non entrarían nos 2 mellor ubicados de toda a contorna. Non entrarían, ningún dos 2, pero casualidades, cando sí os facía a Xunta, están aí. Benvidos. As mulleres de Betanzos correspóndenlles eses. Mellor que nada é. Pero non digan que todos e todas sabemos o que hai que facer para ter un CIN. Sabemos o que hai que facer para ter todo, o que é competencia súa. Súa. E se tuveran un mínimo de decoro e de decencia política, estarían pedíndolle aos seus compañeiros da Xunta de Galicia que fixeran por Betanzos o que Betanzos merece. E Betanzos, como cabeceira comarcal, claro que merece un CIN. Claro que merece un COF, claro que merece un centro de día, claro que merece moitas cousas. É un comedor escolar xestionado pola Xunta. É un SAF financiado por Goberno Central e Xunta. E non polos veciños e veciñas de Betanzos. E merece moitas cousas. Betanzos sí que merece moitas cousas. Sí, sí que merece. Merece tamén outro Partido Popular, dende o meu punto de vista. Señor secretario, xa me... é unha opinión, como outras que se verten aquí, que se someta a votación. Votos en contra? Abstencións? Votos a favor? Queda aprobado por unanimidade de todos os grupos. Pasamos ao punto seguinte. É a moción do BNG sobre a erradicación das especies vegetais invasoras. Voceira nacionalista ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa. Unha especie animal ou vegetal alóctona considerase invasora cando se reproduce ou expande de xeito natural, sen axuda directa do home, en ambientes naturais ou seminaturais, e provoca algún cambio significativo, algunha perturbación no que se refire a composición, estrutura ou funcionamento do ecosistema. Normalmente comeza co desplazamento de competidores autóctonos, máis a parte da propia perda de biodiversidade, rematan por producir cambios e alteracións nos ciclos bioxeoquímicos, a homoxeneización dos ecosistemas e das comunidades e mesmo a extinción de especies nativas. No Estado español, a principal vía de introdución de especies exóticas é a xardinaría, responsable de case a metade dos casos. Logo, xa en menor medida, sucede a agricultura ou causas involuntarias. O efecto das especies exóticas invasoras nos ecosistemas está considerado como a segunda causa máis importante na perda da biodiversidade, precedida únicamente pola destrucción directa dos hábitats. Unha vez aclimatadas e asentadas, é moi custoso eliminalas, nalgúns casos imposible. Por iso, é realmente importante impedir que se espallen, erradicándoas nada máis sexa detectada a súa presenza. O impacto económico das especies invasoras está contrastado. Segundo un estudo da Organización das Nacións Unidas realizado durante 4 anos en todo o planeta, o impacto é de 390.000 millóns de euros ao ano. Segundo o Centro de Especies Invasoras de Canadá, as especies invasoras causan unha perda no rendemento económico potencial das actividades humanas, perda na produción das colleitas, diminución da supervivencia, reducción na cantidade ou na calidade das actividades extractivas, destrúen con frecuencias alimentos ou outros produtos almacenados, xeran danos en infraestructuras, variacións significativas nas disponibilidade da auga, etc. Ademais, do propio custo de combater as invasións. A estes custos, o Ministerio de Transición Ecolóxica suma outros de difícil cuantificación e os denominados custos sanitarios e sociais derivados dos impactos sanitarios que causan diversas especies invasoras sobre a poboación humana. Son diferentes impactos económicos derivados das medidas de prevención e corentena, dos gastos médicos e farmacéuticos e da perda de produción económica. No noso municipio hai máis dunha dúcia de especies vegetais invasoras que colonizan todo tipo de lugares, empobrecendo o patrimonio ambiental e natural das betanceiras e mesmo afectando a saúde das persoas polas alteracións que producen na calidade do aire. Eucalipto, erva da pampa, erva tintoreira, falsacacia, acacia negra, mimosas, ailantos, corcosmia, etc. Colonizan espazos naturais, ribeiras de ríos e canos, ribazos e mesmo xardíns públicos e estanques como os do pasatempo. Os prexuizos que estas especies xeran superan con moito o carácter ornamental que poidan ter. Nun espazo como Betanzos, con 2 espazos naturais de especial valor protegidos pola Rede Natura e a Reserva da Biosfera, a consciencia sobre esta problemática debería trascender dunha xornada puntual ou de actuacións illadas e debera vertebrar as actuacións ambientais e paisaxísticas do Concello, sexa quen goberne.
Por todo isto, sometemos a debate e aprobación os seguintes acordos. En primeiro lugar, instar o Goberno local a poñer en marcha un programa para a erradicación de especies invasoras que recolla, cando menos, primeiro, a erradicación das especies invasoras das zonas verdes e xardíns do municipio de todos os espazos de dominio público. Segundo, unha campaña de información e sensibilización á veciñanza para que coñeza estas especies, a prohibición da súa tenza e os impactos que producen, xunto cunha guía de boas prácticas para a súa erradicación. En terceiro lugar, unha liña de axudas para a erradicación destas especies dirixida a profesionais do sector agrícola e tamén unha xornada de sensibilización para escolares sobre o problema, impacto e alternativas. Como segundo acordo, instar a Xunta de Galicia e o Goberno do Estado a eliminar as especies invasoras das vías, infraestructuras e franxas de terreo do seu respectivo dominio público. E como terceiro acordo, facultar a Alcaldía e a Concelleira en quen delegar a tomar cantas medidas sexan necesarias para cumprir estes acordos. Grazas pola atención. Moitas grazas, concelleiro non adscrito. Gracias, señora alcaldesa. Nosotros estamos de acuerdo en limpiar las cunetas y mantener limpias las zonas verdes de nuestro concello, tanto las que crecen en especies invasoras o especies autóctonas, sin especificar tanto nombre. Pues nuestros vecinos lo que quieren es tener limpias sus parroquias. Por supuesto, nuestro voto será favorable, nada más. Moitas grazas, concelleira popular. Moitas gracias, señora alcaldesa. Boas noites a todos e todas. Desde o Grupo Municipal do Partido Popular compartimos a preocupación polo impacto que poden ter determinadas especies vegetais sobre o noso ecosistema, a biodiversidade e mesmo sobre a salubridade de espacios públicos. Por iso, en coherencia con nosa postura, imos apoiar esta moción. Queremos aproveitar esta ocasión para reiterar unha proposta que xa puxemos en riba da mesa noutras ocasións, a creación dun programa de voluntariado ambiental municipal. Pensamos que, fronte a problemas como a proliferación de especies invasoras, a implicación directa da cidadanía é clave. Este voluntariado permitiría que veciños e veciñas poidan colaborar de forma organizada e guiada en tarefas como a retirada manual de especies invasoras en parques, sendas ou zonas verdes, xornadas de limpeza de contornos naturais, reforestación con especies autóctonas, actividades de sensibilización ambiental, especialmente en centros educativos, ou mesmo o seguimento da biodiversidade local. Son iniciativas realistas que xa funcionan noutros concellos e que reforzan o sentimento de comunidade e responsabilidade compartida na protección do noso medio ambiente. Por outra banda, gustaríanos facer unha matización importante respecto á inclusión do eucalipto na listaxe de especies invasoras. A día de hoxe, o eucalipto non está catalogado como especie vegetal invasora en Galicia, nin pola Xunta nin polo catálogo estatal regulado polo Real Decreto 630/2013. Isto non significa que non se deba xestionar o seu impacto en determinadas contornas, pero compre evitar confusións entre percepción social e criterios técnicos ou legais. Agradecemos que a moción promova a sensibilización e a cooperación entre administracións e propoñemos que esta liña de voluntariado se teña en conta como ferramenta complementaria. Nese camiño poden contar con nós. Nada máis nesta primeira intervención. Moitas grazas. Voceiro do Grupo de Goberno ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. En primeiro lugar, queremos agradecer ao Grupo Municipal do BNG que trae a debate esta moción, que pon en riba da mesa un tema de relevancia ambiental, o impacto das especies vegetais invasoras no noso territorio e a necesidade de artellar políticas públicas para facerlle fronte. Desde o Grupo de Goberno compartimos esa preocupación. Sabemos que se trata dun problema complexo que afecta a biodiversidade, ao equilibrio dos ecosistemas e mesmo á saúde das persoas. Pero tamén queremos deixar claro que en Betanzos xa se está traballando activamente nesta cuestión desde hai anos, con planificación, criterios técnicos e unha aposta decidida por un modelo de espazos públicos respetuosos co medio ambiente. Betanzos é un concello singular cun patrimonio natural rico, parte central da Reserva da Biosfera Mariñas Coruñesas e Terras do Mandeo, tal e como recoñeceu a UNESCO. Ese recoñecemento non é decorativo, senón que implica unha responsabilidade real para as administracións públicas. E este goberno asume esa responsabilidade con feitos e non só con palabras. Por iso queremos ser moi claros. O Concello de Betanzos non planta especies invasoras nin promove o seu uso en ningún dos espazos de titularidade municipal. A planificación paisaxística, a xestión das zonas verdes e as plantacións florais que se fan na nosa cidade están sempre dirixidas por profesionais cualificados, con criterios ambientais, técnicos e estéticos ben definidos.
Ao contrario do que se insinúa na exposición de motivos desta moción, en ningún momento este goberno se ten gabado de introducir deliberadamente especies invasoras. Por iso, quero facer unha puntualización necesaria sobre unha das especies mencionadas na exposición de motivos da súa moción, a lantana camara. Dende o goberno local queremos deixar claro que esta planta non figura no catálogo galego de especies invasoras da Consellería de Medio Ambiente, nin tampouco está incluída no catálogo estatal de especies exóticas invasoras do Ministerio para a Transición Ecolóxica. É certo que a Sociedade Galega de Historia Natural, entre outras fontes, recolle a presenza da lantana no seu Atlas de Flora Exótica Invasora, e que esta especie figura incluída na Unión Internacional para a Conservación da Natureza como unha das 100 especies exóticas máis perigosas do mundo. Agora ben, ese recoñecemento é a nivel global, en zonas tropicais e subtropicais onde sí se dan condicións para a súa expansión descontrolada. Non é o caso actual de Galicia, onde non se dan, nin se documentaron, as condicións ambientais que propicien ese comportamento invasivo. Ademais, falamos dunha planta que segue comercializándose en viveiros legalmente autorizados e que, segundo os propios produtores consultados, non é sinxela de reproducir fora de certas condicións e variedades, especialmente en zonas húmidas como é a nosa. Polo tanto, non existe prohibición legal ni recomendación técnica oficial que impida a súa utilización controlada. Queremos deixar claro que este goberno non actúa con improvisación nin con frivolidade neste tema. As especies que se plantan en Betanzos escóllense sempre con criterio profesional, atendendo a súa adaptabilidade, comportamento ecolóxico e valor ornamental. Non se introducen especies problemáticas nin se promove ningún tipo de flora que poida supoñer un risco ambiental. Por tanto, consideramos que a insinuación feita na moción resulta inxusta e falta de base real, e que é perfectamente compatible defender a biodiversidade cun modelo de xardinería ben planificado e sostible, como que estamos a desenvolver desde este goberno. Porque o que sí que estamos a facer é apostar pola plantación de especies autóctonas ou adaptadas ao noso clima atlántico, que permitan manter a calidade ornamental dos espazos públicos sen poñer en risco os ecosistemas. E cando traballamos con flor, facémolo con flor de tempada, axustada ao ciclo climático e sen interferir en ningún momento na biodiversidade local. Esta política reflíctese claramente no novo contrato de mantemento de zonas verdes que supón un incremento importante do investimento municipal en mantemento e cuidado destas zonas. Este aumento orzamentario non é casual, responde a unha decisión política clara de apostar por un espazo público de calidade, ben mantido e ambientalmente sostible. E como non podía ser de outro xeito, ese contrato inclúe actuacións para a eliminación de especies invasoras, reforzando o traballo que xa se viña facendo en lugares como no Parque do Pasatempo, Parque Pablo Iglesias, marxes do río Mandeo e outras zonas verdes da nosa cidade. Pero non nos limitamos a intervención directa. A sensibilización tamén é unha ferramenta fundamental. E por iso, desde hai tempo, o Concello está a desenvolver campañas informativas e educativas, especialmente nos centros escolares. No marco da Reserva da Biosfera realizamos programas de educación ambiental para a infancia e a mocidade, nos que se aborda a problemática das especies invasoras e se traballa sobre valores como o respeto á natureza, o coñecemento do territorio e a importancia de conservar os ecosistemas. Ademais, nas próximas semanas, Betanzos acollerá un encontro de arboricultura, un evento que reunirá a profesionais de toda España e que foi posible precisamente porque a nosa cidade é hoxe un referente en ornato floral e planificación sostible. É un recoñecemento ao traballo feito nestes últimos anos, non só na parte estética, senón tamén na parte técnica e ambiental, porque Betanzos aposta por un espazo público cuidado, vivo, equilibrado e pensando para mellorar a calidade de vida das veciñas e dos veciños. Respecto aos acordos que se propoñen na moción, queremos facer algunhas matizacións. No que atinxe a erradicación das especies invasoras en espazos públicos, coincidimos plenamente. É unha liña de traballo que xa está en marcha e que se reforzará co novo contrato e coas novas actuacións previstas nos vindeiros meses. En canto á campaña de información e sensibilización, xa se está realizando desde hai meses e terá continuidade, tanto no marco do congreso que se celebrará como nas accións nos colexios e na programación ambiental da área de educación. Sobre a proposta dunha liña de axudas a profesionais do sector agrícola, consideramos que esta é unha competencia allea ao ámbito municipal.
O Concello pode colaborar, pode participar, pode mesmo apoiar técnicamente se se activa unha convocatoria a nivel autonómico, pero non pode asumir unha política de subvencións directas que require un marco legal e financiero específico que o Concello non ten ni pode improvisar. E queremos dicilo con toda a claridade, non imos asumir competencias impropias sen financiamento ni respaldo legal. Por último, respecto ao labor de outras administracións, o Concello de Betanzos xa mantén contacto e coordinación con outras entidades, como organismos ambientais, para actuar nos espazos de dominio público non municipal, como marxes fluviais ou zonas protegidas. En definitiva, esta moción permítenos reafirmar algo que levamos defendendo. O Concello de Betanzos aposta por un modelo de xestión ambiental, sostible, rigoroso e comprometido co futuro. Recoñecemos a importancia de seguir mellorando, pero tamén reivindicamos o traballo xa feito, serio, planificado e profesional. Por iso, desde o Grupo de Goberno, manifestamos a nosa disposición de seguir colaborando co resto dos grupos e da sociedade civil, pero desde o rigor e desde o coñecemento técnico. A defensa do noso medio natural é un compromiso compartido e aquí estaremos para seguir traballando nesa dirección. Nada máis e moitas grazas. Moitas grazas. Voceira nacionalista, ten a palabra. Moitas grazas. Ben, desde o Bloque Nacionalista Galega levamos moitos anos reclamando que as diferentes administracións se tomen con seriedade a loita contra as especies invasoras e contra as consecuencias ambientais, sanitarias, económicas que provocan. Nos tamén intentamos tomarnos con seriedade o tema e dentro desa seriedade está charle as cousas polo seu nome. O eucalipto é do país, igual que os koalas que se alimentan deles son fauna propia do noso territorio, fauna autóctona. Se o eucalipto é do país, a lantana tamén é do país, é dicir, por esa mesma regra de 3, todo vale o papel termo do que lle poñen que dicía Manuel Ferreiro. Vale, se o eucalipto non está dentro da lista de especies invasoras é por unha cuestión puramente política e puramente económica que é para favorecer os intereses das empresas pasteiras e das celulosas que se asentan alegremente no noso territorio. Ni máis, ni menos. O eucalipto non é unha árbora autóctona galega, era como faltaba por escoitar. Só nos falta traer os koalas para que vivan no noso territorio. Ben, indo á seriedade que o tema merece, desde o BNG levamos moitos anos traballando nesta cuestión, levamos anos emendando os orzamentos da Xunta, todos os anos rigorosamente, desde hai 10 anos, presentamos unha emenda aos orzamentos da Xunta para que se elabore un plan para a erradicación das especies invasoras e para que se dote de recursos esta cuestión, a erradicación desas especies invasoras. Unha proposta que, por certo, sempre conta co voto en contra do Partido Popular, porque piden voluntariado, pero fondos para asumir unha competencia que lle é propia, como é esta competencia de erradicación das especies invasoras, non poñen sobre a mesa. Voluntarios, sí, cartos, non. Por iso, como sabemos que é unha competencia da Xunta de Galicia, pedimos ao Goberno local que actúe na medida das súas posibilidades, sabendo que é unha competencia impropia. E pedimos que actúe nos seus espazos públicos, porque nesta cuestión podemos ser exemplares, porque nós queremos que a institución municipal ten un labor de exemplaridade que é moi importante de cara á súa veciñanza e por iso lles pedimos que na medida das posibilidades que non se fomente a plantación de especies invasoras e que se intente loitar para que a veciñanza tampouco plante este tipo de especies e que se reduza a súa presenza nos espazos públicos e privado. Por iso lles pedimos tamén que intenten colaborar cos departamentos de biología dos diferentes centros educativos do noso Concello, sabendo que a educación tampouco é unha competencia propia da institución municipal, máis que é unha posibilidade facer esa colaboración directa coas institucións académicas e por iso lles pedimos tamén unha liña de axuda propias, porque nesas bases nesas liñas de subvencións por concorrencia competitiva, desculpen que me trabuco, existe unha liña para asociacións medioambientais, aí podíamos incluir tamén unha liña de subvencións nesta banda. O que nos pretendemos con esta moción é que se conciencie a veciñanza de que a presenza de especies invasoras é un problema que nos afecta a todos e non só unha cuestión medioambiental, vai moito máis alá, é unha cuestión económica, unha cuestión que ten que ver coa nosa saúde e que neste sentido o Concello debe intentar concienciar, informar e ser exemplar na súa actuación. Grazas polo voto positivo de quen así o manifestou e nada máis. Moitas grazas. Grazas, concelleiro.
señor Vida se prolongó en su intervención, yo voy a ser más breve. Simplemente pedir limpieza, limpieza, limpieza y menos especies invasoras, nada más. Voceira popular. Moitas gracias. Que non dixen en ningún punto que o eucalipto fora un árbore autóctona. Dixen que non está catalogado como árbore invasora en Galicia. Tampouco están as secuoias, en Poio hai non son autóctonas e hai un bosque de secuoias impresionante. E non pasa nada, pois o eucalipto non está catalogado como árbore invasora, a pesar de non ser autóctono. Nada máis. Moitas grazas. Bueno, como xa consumín prácticamente os dous tempos, pois simplemente dicir que seguiremos traballando como até agora, buscaremos captar fondos que poidan axudar nesta erradicación de posibles especies invasoras que podamos ter en Betanzos, nada máis. Moitas grazas. Señor secretario, que se someta a votación. Bueno, entendo que se aproba por unanimidade. Sí. Queda aprobado por unanimidade. Pasamos ao punto seguinte. O punto seguinte é a moción do concelleiro non adscrito sobre a posta en valor das parroquias de Betanzos a través da dinamización sociocultural. Concelleiro non adscrito, ten a palabra. Gracias, señora alcaldesa. Procedo á lectura da exposición de motivos desta proposta que traemos para poñer en valor as parroquias de Betanzos a través da dinamización sociocultural e do uso dos locais sociais. As parroquias de Betanzos forman parte esencial do noso municipio. Requián, Piadela, San Pedro das Viñas, Bravío, Tiobre e Castro son moito máis que chan rústico. Son lugares con historia, con veciños que participan, con tradicións vivas e cunha contorna privilexiada. Con todo, a realidade é que estas zonas foron esquecidas sistemáticamente polo goberno municipal. A pesar de que en algunhas parroquias sí se organizan actividades puntuais, moitas veces gracias ao esforzo dos propios veciños ou das asociacións, a presenza do Concello é mínima e desigual. Os locais sociais, que deberían ser espazos de encontro e actividade constante, están en moitos casos desaproveitados ou necesitan melloras urxentes. Non hai unha programación estable, nin se fomenta o seu uso de forma equitativa respecto ao centro urbano. Isto xera un sentimento de abandono e unha brecha cada vez maior entre o rural e o centro histórico. Cremos que é hora de que o Concello aposte de verdade polas parroquias, que se recoñeza o seu valor, se escoite aos seus veciños e se invista nelas coa mesma seriedade que no centro de Betanzos. É polo exposto que propoñemos ao Pleno da Corporación a adopción dos seguintes acordos. En primeiro lugar, poñer en marcha o programa Parroquias Vivas, co compromiso de organizar polo menos 2 xornadas de actividades ao ano en cada parroquia, abertas a todos os veciños, maiores, familias, nenos e mozos, con propostas como música, teatro, xogos tradicionais, talleres, contacontos, andainas, cinema. Segundo, revisar o estado dos locais sociais de todas as parroquias e elaborar un plan de melloras progresivo para asegurar unhas boas condicións de uso, limpeza, accesibilidade, calefacción, mobiliario, ademais da súa apertura regular como espazos vivos e útiles para a vecinanza. Terceiro, deseñar un calendario municipal de actividades parroquiais con difusión clara en redes sociais, web municipal e medios de comunicación, para que todos os veciños saiban que se fai, onde e cando. Cuarto, incluir no programa un ciclo de roteiros, visitas e actividades interparroquiais dirixidas a toda a veciñanza do municipio co obxectivo de dar visibilidade á riqueza paisaxística, cultural e social das parroquias, achegar a todos os veciños, vivan onde vivan, a realidade da contorna rural e compensar a falta de presencia institucional do goberno municipal no rural durante anos. En quinto e último lugar, asignar unha partida orzamentaria propia para este programa nos próximos orzamentos, se é que os hai, e facer un seguimento público dos resultados ano a ano. Nesta primeira intervención, nada máis. Moitas gracias. Moitas grazas, voceira nacionalista. Grazas. Señor Villaverde, voulle recordar todo o tempo, o sea, volve a traer outra moción que no BNG traemos en sucesivas ocasións e en reiteradas ocasións. Como non pode ser de outra maneira, entendemos que é dunha maneira positiva para dar, pois, como din, vida aos centros sociais que hai nas parroquias e as parroquias de Betanzos. Voullo recordar porque hai unha hemeroteca na que se pode ver todos esos vídeos cas mocións de todos os partidos
para que comprobe vostede que esta moción xa trouxemos nós moitas outras veces. Insisto, pois eso, como é unha cousa que sale dende o BNG, pois imos estar a favor, consideramos que é unha cousa positiva e non lle vamos dar moita máis volta. Grazas. Moitas grazas. Voceiro popular, ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Ben, dentro do Partido Popular queremos deixar claro que compartimos a preocupación polo estado das parroquias e o seu abandono, que levamos anos denunciando. Lembrar que o PP leva anos visitando parroquia a parroquia, falando cos veciños e recollendo as súas demandas. De forma regular levamos ao pleno mocións específicas de cada parroquia, como neste pleno que traemos unha específica do lugar de Touriño. Imos apoiar a moción porque compartimos o diagnóstico. As parroquias merecen máis atención, recursos e respeto institucional. Recoñecemos o valor e a riqueza das parroquias como parte esencial de Betanzos. O abandono non só é cuestión de actividades culturais, senón servicios básicos, mantemento e igualdade. Porén, pensamos que hai que ir máis alá das actividades puntuais a afrontar as verdadeiras necesidades que os veciños nos trasladan día a día. Estas deficiencias son inadmisibles e xa presentamos mocións, rogos, preguntas pormenorizadas sobre elas, porque creemos que as parroquias teñen dereito á mesma calidade de servicios co resto do municipio. Non chega con máis actividades culturais, hai que garantir servicios básicos, accesos seguros, limpeza, mantemento, conectividade. Apostamos por un plan integral de mellora das parroquias, un cronograma, investimentos e seguimento público, pois como se expresa na moción. Por lo tanto, votaremos a favor da moción, pero instamos ao Goberno municipal a pasar das palabras aos feitos, asumindo compromisos reais e medibles coas parroquias, como vimos reclamando desde hai anos. O rural en Betanzos merece máis e mellor atención. E dentro do Partido Popular seguiremos traballando con e para os veciños das parroquias. Máis nada. Grazas. Moitas grazas. Voceiro do Grupo de Goberno ten a palabra. Gracias, señora alcaldesa. Bueno, estamos de acordo con moitas, prácticamente todas as afirmacións que se expoñen na motivación da moción, é dicir, o rural, evidentemente, ten a súa historia, os seus veciños participan e son escoitados como calquera outro. Contan con tradicións que se manteñen e o Concello apoia e a contorna é privilexiada como calquera outro recuncho do noso Concello porque todo o noso Concello, o noso conxunto brilla con luz propia. Pero logo trata de darse unha visión algo negativa sobre as actuacións dos diferentes gobernos nas parroquias, dando a entender que se non fora polo traballo das asociacións non habería prácticamente nada, que a presenza do Concello é mínima, algo que evidentemente non só non é verdade, senón que tampouco busca ese espírito constructivo e positivo cando se fala do porqué das mocións. En canto aos acordos, falase dun programa chamado Parroquias Vivas, pero que para o goberno municipal as parroquias non só están vivas, senón que están presentes no seu día a día. Falase nese primeiro punto dos acordos de actividades variadas, como se non houvese ningunha, ou como se non se tentara realizar algunha das que propoñen, chegando a leválas a cabo incluso, pero sen éxito. En canto ao segundo e terceiro punto dos acordos, pouco que engadir, os locais deben ser revisados, deben ser cuidados para que todos os veciños e veciñas poidan utilizalos e disfrutalos. Se entran na página web do Concello de Betanzos, no apartado de participación cidadá, poden atopar a relación de todos os centros sociais de Betanzos, a súa ubicación exacta do Google Maps, fotografías do seu interior actualizadas, a viabilidade de accesión puntual atendendo o regulamento municipal de locais sociais e as actividades que se imparten neles, tanto por parte do Concello de Betanzos como por parte das asociacións de veciños ou asociacións culturais. Por lo tanto, non só estamos de acordo con este punto, senón que xa se está a facer constantemente. Se me permiten reflexionar un pouco sobre a liña na que se indica compensar a falta de presenza institucional do goberno municipal durante anos, a presenza institucional deste goberno municipal e os outros que pasaron por aquí vese e viuse reflexada en feitos, en servizos, en actividades, en melloras, sendo realmente o importante. As parroquias teñen presenza institucional cando, por exemplo, ao longo do inverno se realizan nos diferentes locais sociais das parroquias, só das parroquias, máis de 500 horas de ximnasia de mantemento para, fundamentalmente, veciñas que son mulleres ao longo dun curso escolar aproximadamente. Por certo, a mesma presenza institucional, físicamente, falando agora, fixo que tras unha visita ao local social de Infesta nos felicitasen, nos recoñecesen o esforzo organizativo e económico e nos suxerisen ampliar esta actividade 2 semanas máis. Froito diso, xa adianto agora e confirmo a extensión desa actividade 2 semanas máis no mes de xuño ata que remate o curso.
Para nós, este tipo de presenza institucional é a que deben ter as parroquias, a presenza non entrar nun bar e tomar un viño cos veciños, que tamén, por suposto, pode ser positivo, pero a presenza institucional son ofrecer calidade de vida e servizos ás persoas do rural de Betanzos. Este é un só exemplo dos múltiples servizos cos que contan as parroquias e quizáis vostedes non coñecen en profundidade, pero por poñer máis exemplos, dende servicios sociais, levanse a cabo programas como o Programa de Estimulación Cognitiva e de Memoria, no que a través del se desenvolven obradoiros semanais para exercitar habilidades cognitivas en funcións executivas da poboación de 60 anos ou máis, co objetivo de evitar o deterioro cognitivo asociado á idade. En 2022, o Concello de Betanzos realizou unha aposta por achegar esta actividade ao ámbito rural, evitando os desplazamentos da poboación. Deseñouse un proxecto piloto no que se indagou sobre a demanda da actividade e actualmente está activo en 2 núcleos concretos como Infeste e Xanroz. Neste curso 2025, o número de alumnado deste programa ascende a 110 persoas. Levouse a cabo tamén un pleno de maiores, onde a veciñanza de 60 ou máis anos, tanto urbana como rural, participou representada polo alumnado destes grupos de memoria, 2 deles do rural, pero tamén outros como Cruz Vermella, Espazo Máis 60, a Fundación A Banca, a Asociación de Pensionistas e Xubilados, cun objetivo dobre. En primeiro lugar, escoitar as inquedanzas e peticións que tiña o colectivo, a través das súas mocións, rogos e preguntas, e, en segundo lugar, amosar o funcionamento dun pleno municipal. O Concello de Betanzos está inmerso tamén no programa Cidadás, colabora coa Fundación Mujeres na iniciativa Cidadás, na que se presta apoio ás persoas coidadoras do rural, que son un 90% dos casos mulleres. No 2024 esta actividade desenvolveuse con moito éxito en Xanrozo, como unha forma de aproximar ao contexto rural unha labor tan fundamental como a de ofrecer pílulas formativas, dar apoio emocional e establecer sinerxias entre a veciñanza. Participaron 20 mulleres de entre 30 e 80 anos. Pero xa non só programas que se están a desenvolver no rural, senón servizos municipais que se prestan a toda a poboación en xeral, pero a poboación rural ten acceso a programas de carácter social tan importantes como o Servizo Municipal de Transporte Adaptado, sendo un servizo de apoio á mobilidade persoal, prestado a aquelas persoas con dificultades de mobilidade para realizar desplazamentos, realíndase traslado de persoas usuarias, prioritariamente as consultas médicas, para o cal hai establecidos horarios de recollida de usuarios e usuarios nos domicilios. Temos, evidentemente, tamén un servizo de axuda no fogar que o conforman un conxunto de actuacións prestadas ás persoas ou familias no apoio do domicilio para facilitar o seu desenvolvemento e a permanencia no seu medio habitual. Poderán ser atencións de carácter persoal, domésticas, de acompañamento persoal ou atencións de carácter psicosocial. Temos un programa de educación e apoio familiar, no que se apoia as familias que se atopan en situación de dificultade, co objetivo de promover procesos de cambio que favorezan a mellora e autonomía, a convivencia ou exercicio das responsabilidades familiares, para os cales os centros sociais supoñen unha oportunidade excelente, por non falar de todas as obras, limpezas, desbrotes de camiños, plan de obras e servicios da Diputación da Coruña que se desenvolveron e se desenvolverán no rural, como ocorrerá próximamente en Touriñao. En datas sinaladas como Nadal, fanse actividades en diversos locais sociais, con xogos para os máis pequenos, merendas, presenza dos Reis Magos ou Papá Noel, é dicir, formas de presenza institucional. Dende a área de festas apóianse todas e cada unha das festas parroquiais do noso Concello, ben económicamente, ben organizativamente, ou case sempre as dúas, é dicir, máis presenza institucional. En definitiva, o que vostedes plantexan aquí son unha serie de medidas encomendadas a reforzar o que xa existe, a promover actividades novas, a non descoidar as asociacións rurais, locais sociais existentes. Este equipo de goberno está comprometido con todas elas. Pero as ideas que se plantexan na moción, que se entenden como exemplos, non chegan a realizarse ou se realizan por decisión política estritamente, aínda que sí é fundamental, pero hai técnicos detrás, hai profesoras, hai psicólogos, hai terapeutas ocupacionais, hai persoal municipal que, lendo a súa moción onde afirman falta de presenza institucional, están poñendo en cuestión o traballo de moita xente. Non hai maior e mellor presenza institucional que os servizos públicos para as zonas rurais. Nada máis nesta primeira intervención. Moitas grazas. Concelleiro non adscrito. Gracias, señora alcaldesa. Ben, esta moción non é ningún capricho, ninguna proposta decorativa, sino unha demanda real dos veciños das parroquias. Nos visitamos frecuentemente as zonas rurais de Betanzos e falando cos veciños é de onde sale
esta moción. Digo que diga a voceira do BNG, que xa non sei se o di por facer a gracia, moitas destas propostas nunca viñeron a este salón de pleno. Non, e sempre é o BNG o que é o primordial. A min pareceme moi ben que veñan con nós. De feito, nós estamos aquí para defender os intereses de todos os veciños de Betanzos, tamén dos que lle votan a vostedes e seguramente non o volvan a facer. Pero se todo sale do BNG, non sei, porque cando pactan co PSOE nunca consiguen que se cumplan todas esas medidas que vostedes propoñen. Polo tanto, en fin, encantados de que veñan con nós. Compartimos co voceiro do Partido Popular que non nos temos que quedar simplemente en organizar actividades puntuais. Evidentemente, o fondo e as demandas principais dos veciños van a actuar nas deficiencias das parroquias que se reflexan na moción que debatiremos nun ratiño sobre a zona de Touriñán, pero o principal é recoñecer o valor de todas as parroquias e de todos os lugares do noso municipio, garantizar que teñan un lugar digno e activo na vida de Betanzos. Se é necesario, políticas integrais e con vontade de traballar por todos os veciños, vivan onde vivan. Nós non poñemos en cuestión o traballo que se leva a cabo dende o Concello e moito menos o dos técnicos municipais. O que sí que pretendemos con esta moción é complementar, e esta moción, volvo a repetir, xurde de demandas e de conversas con veciños das parroquias, e non é unha forma de confrontar. Lóxicamente, temos que facer oposición, non vamos aquí a vir con palabras bonitas, porque hai cousas que non se están a facer adecuadamente, e vimos aquí a propoñer un xiro que non ten nin que ser de 180 grados, non? Pero a complementar o que xa se está a facer. E temos a oportunidade con esta proposta de comenzar a facer. Nada máis. Moitas gracias e gracias ao voto favorable de todos os grupos. Moitas grazas, voceira nacionalista. Grazas. Se ve que non vai moito polas parroquias. Non é Touriñán. Touriñán é un humorista, é Touriñao. E mire o vídeo, outra vez, mire o vídeo. A ver si vocalizamos ben. Volvo a repetir o mismo. É unha moción que trouxemos dende o BNG un montón de veces, con lo cual o noso voto vai ser favorable. Grazas. Moitas grazas, voceiro popular. Grazas, señora alcaldesa. Ben, pois nada, insistir na nosa liña, no que dicíamos, todas esas actividades que relata o voceiro do PSOE está moi ben, pero realmente os veciños, se salen das actividades cabreados porque non teñen servicios básicos, non teñen accesos, non teñen limpeza, non teñen mantemento nin conectividade, pois lóxicamente podemos facer todos os bailes que queramos. O que lle importa nas parroquias é o básico, o básico. Mais nada, grazas. Moitas grazas, voceiro. Señora alcaldesa, bueno, non me pronunciei ou non se pronunciou este grupo o seu voto, evidentemente o noso voto vai a ser a favor, pese a non estar de acordo con esa frase de compensar a falta de presenza institucional do goberno municipal no rural durante anos, e evidentemente estamos de acordo co fondo. Estou máis de acordo coa segunda intervención que fixo vostede que coa propia moción en sí, porque, bueno, evidentemente temos que reforzar todas as actividades que facemos, temos que mellorar todos os servizos públicos que mantemos no rural, pero, bueno, evidentemente as cousas debátense, cada cal na súa quenda, e nós como grupo, eu como concelleiro, non vou escapar dun pleno por escoitar algo que non me gusta. Dítose de paso que non é o peor que escoitei neste pleno a frase de compensar a falta de presenza institucional do goberno municipal no rural durante anos. Neste pleno puxose un nivel moi baixo, así que nada máis nesta segunda intervención. Moitas grazas. Vou a engadir algo. Entendendo esta moción en positivo, entendendo-a como un complemento do que falaba na segunda intervención, o concelleiro non ha escrito, ao que se fai no rural. Os veciños e veciñas do rural queren ter os mesmos servizos que os veciños e veciñas da zona urbana, evidentemente. Levar ao rural
falando de actividades, todo o que se fai na zona urbana é complicado. Moitas ocasións intentouse, seguro que por todos os gobernos, falo de cine, que houbo cine nas parroquias, falo de teatro ou de música, moitas veces deixouse de facer por falta de xente, falando claro. Non quere dicir que non se volva a intentar nunca máis. Estou de acordo en que, e de feito creo recordar, falo de memoria que estaba no noso programa electoral, me parece, o de desenvolver actividades en todas as parroquias. Un paso moi importante é ter un centro social en todas as parroquias. O seguinte, telos en condicións, nalgúns casos mellorables, en noutros con problemas de accesibilidade, xa se falou nesta sala, algúns dificilmente solventables, pero entendendo en positivo, entendendo que os servizos esenciais, os que para nós son esenciais, os veciños do rural recíbenos como os do urbano, porque recíbenos vivan onde vivan, no cole, en servizos sociais, de todo tipo, pero sí entendendo como un incremento da actividade, tratar de lograr ese incremento nas zonas rurais, pois pareceme unha moción axeitada, en positivo, e que se aproba por unanimidade, como non pode ser de outro xeito. Aínda que entendemos por esa presencia institucional outra cousa. Ben, señor secretario, pois entendendo que se aproba por unanimidade, pasamos ao punto seguinte. O punto seguinte é a moción do PP para reclamar o mantemento íntegro do financiamento do plan corresponsables. Voceira popular ten a palabra. O plan corresponsables promovido polo Ministerio de Igualdade é unha ferramenta clave para garantir o dereito ao cuidado como un dereito universal, tal e como recolle a Lei Orgánica 3/2007 de igualdade efectiva entre mulleres e homes. Este plan ten permitido desenvolver en Betanzos programas esenciais para a conciliación da vida familiar e laboral, como actividades nos períodos non lectivos, servizos de cuidado profesional para familias con menores, creación de emprego de calidade no sector dos cuidados e accións de formación en corresponsabilidade. Dende o ano 2021 investíronse máis de 190 millóns de euros no conxunto do Estado, pero a xestión por parte do Goberno central tivo numerosas deficiencias, convocatorias tardías, cambios nos criterios técnicos e falta de previsión orzamentaria. A situación agrávase en 2025, xa que o Ministerio de Igualdade prevé recortar ata un 25% do orzamento e, ademais, exixe cofinanciación obrigatoria por parte das comunidades autónomas, sen ter en conta que os programas xa están en marcha e os orzamentos executados casi nun 50%. Esta decisión compromete a continuidade dos servizos de conciliación que se prestan no noso Concello e en moitos outros. Por iso que propoñemos os seguintes acordos. Instar ao Goberno de España a manter a financiación íntegra e estable, o 100% do plan corresponsables, garantindo a continuidade dos programas iniciados en Betanzos dende o ano 2021. 2. Apoiar a iniciativa presentada no Congreso polo Grupo Parlamentario Popular, solicitando que se manteña a achega completa a comunidades autónomas, cidades autónomas e entidades locais. E 3. Dar traslado deste acordo ao Ministerio de Igualdade, Ministerio de Facenda, de Presidencia, os portavoces dos grupos parlamentarios no Congreso, Senado e Parlamento Galego e a Xunta de Goberno da FEM. Mais nada, moitas grazas. Moitas grazas. Concelleiro. Alcaldesa, entendemos que este plan se basa en 3 ejes fundamentales. Primero, ofrecer ayuda para cuidar a niños y niñas. Segundo, crear empleo en el sector de los cuidados. Y tercero, sensibilizar que estos cuidados no tienen género. Lo vemos muy positivo, por lo cual nuestro voto será favorable, por supuesto. Moitas grazas, voceira nacionalista. Bueno, pues volvemos outra vez a darlle a volta outra vez á corda. É dicir, pedimos que se fagan cargo de un servizo que é da comunidade autónoma, da Xunta de Galiza.
instar ao Goberno de España a manter a financiación íntegra e estable? Claro que sí, porque todos os cartos son poucos para todo o que teña que ver ca igualdade, pero a Xunta ten que facer o traballo que lle corresponde. É dicir, volvemos outra vez a liar aos veciños, a tirar o balón fora e a botar balones fora. A Xunta ten que facer unha financiación de acordo ás necesidades que teñen os nosos veciños. É dicir, o SAF, volvemos outra vez, é unha competencia da Xunta, é un cuidado das persoas maiores, pero, sin embargo, teno que facilitar un concello que está afogado por ese servicio por outros moitos máis. É dicir, nós, no primeiro punto, onde solicitar a financiación íntegra ao Goberno de España estamos a favor. En apoiar a iniciativa presentada no Congreso, non coñecemos esa iniciativa, non vamos a votar algo que ni siquiera vemos, é dicir, non llevemos moito sentido. E volvemos a insistir no mismo, que cada un atenda as súas competencias, é dicir, nada máis, grazas. Moitas grazas. Xa me toca a mí. Todos os avances en igualdade na historia democrática deste país viñeron da... Perdón? Viñeron da man do socialismo. O compromiso do Partido Socialista coas políticas de igualdade e de forma específica coa corresponsabilidade entre homes e mulleres na conciliación da vida laboral e familiar é sobradamente coñecida. É algo do que nos sentimos especialmente orgullosos e orgullosas. Podería nomear múltiples casos concretos de leis e medidas que se aprobaron con gobernos socialistas. Non me vou a estender, xa é un pleno moi longo, vou a ir directamente ao plan corresponsables que citan na súa moción. Foi un plan aprobado polo goberno de Pedro Sánchez no ano 2021 como unha política semente, algo que hoxe se consolidou como unha política pública que recoñece o dereito ao coidado de menores e a conciliación como piares do estado do benestar dende unha óptica feminista e de igualdade entre mulleres e homes. Pero algunhas comunidades autónomas, entre elas Galicia, utilizaron estas transferencias de fondos do goberno para, entendemos, aforrar recursos propios en áreas que son da súa competencia. A Xunta de Galicia xestionou directamente estes fondos finalistas que dende o ano 2021 o goberno do Estado incluíu neste plan corresponsables, realizando unha convocatoria de subvencións anuais dirixida a entidades locais, outra a entidades de iniciativa social sen ánimo de lucro e unha terceira dirixida ás AMPAs. É verdade, como se di na exposición de motivos da moción do Partido Popular, que a convocatoria da Xunta de Galicia para este ano está feita dende xaneiro. Vou a resumir, decir que dentro das actuacións subvencionables atópanse aquelas encamiñadas a facilitar a conciliación das familias con fillas e fillos menores de 16 anos mediante a posta en marcha de servizos de coidado profesional onde encaixan, por exemplo, os campamentos de conciliación que ven realizando o noso concello e para os que solicitou financiamento nos últimos anos para esta vía, que vou a detallar. No ano 2022, os campamentos Betanzos Concilia, que se celebran tanto no verán como na época de Nadal, tiveron un orzamento de 21.758 euros, recibiu da Xunta de Galicia a través deste plan corresponsables 6.184,77. No ano 23 o orzamento foi moi similar, 21.645, recibimos tamén algo moi similar, 6.016,04 euros. No ano 2024
fíxose unha nova licitación do servizo, ampliouse o horario en 2 horas diarias e ampliáronse as plazas, co cual o orzamento aumentou ata 35.643,89 euros e foinos denegada a subvención. Houbo dúas quendas, por así decir, houve unha primeira resolución e despois penso que sobraron fondos e houve unha segunda, quedamos fora nas dúas, lamentablemente, no ano 24, no 25, e volvímoslo a solicitar, está pendente de resolución. Pero o que quero decir con isto é que algo que di na moción, que esta decisión do Goberno Central de pedir a confinanciación das comunidades autónomas nun 25% compromete a continuidade dos servizos de conciliación que se prestan no noso concello e en moitos outros. O que lles podo asegurar é que non compromete as actividades, os servizos de conciliación que se prestan no noso concello, porque, igual que no ano 2024, este en concreto, ou o de comedor que falábamos antes, non está comprometido porque o concello está aí facendo fronte se nos denegan esas axudas. Dito eso, si é verdade que nesta ocasión o Goberno Central, pois en aras de acadar maior transparencia sobre a que se adican estes fondos, ou intentando que se adiquen ao que se perseguía cando naceu este programa, pretende que as comunidades autónomas cofinancien cun 25% este plan, comunidades autónomas que teñen as competencias nesta área, pero non é verdade que recorte o que lle correspondería a Galicia, porque teño aquí as cifras que recibiu Galicia nos últimos anos e teño a cifra que acordaron o venres, que si é verdade que a moción xa estaba presentada. O Ministerio de Igualdade, as comunidades autónomas e as cidades autónomas de Ceuta e Melilla na Conferencia Sectorial de Igualdade, e o que lle corresponde a Galicia, salvo error, é 6.984.335 euros, que é algo máis do recibido estes anos, proporcional, co cual pois parecenos ben cada administración que aporte canto máis millor a estes temas, pero tamén cada quen que asuma as súas competencias. Nada máis nesta primeira intervención. Ten a palabra. Moitas gracias, señora alcaldesa. Evidentemente, nós non leemos o futuro, non sabemos o que se vai a acordar o venres nunha conferencia. Xa se acordou, perdón. O venres pasado dixen que xa estaba presentada a súa moción. Claro, pois por iso. Non leemos o futuro, non sabemos o que vai a acordar o Goberno Central 2 días despois de que o Partido Popular presente isto. Nos o que entendemos con esta moción, bueno, é que evidentemente puxemos que compromete, pois podía ser que comprometera a continuidade dos servicios de conciliación, dada a situación económica na que estamos. Non se trata de botar balóns fora, cada un que asuma o seu, evidentemente. Con respecto ás competencias é moi fácil falar, podemos falar aquí horas e horas e horas, xa levamos falando moitas horas de quen son as competencias, non sei que, non sei canto. Eu tamén lles invito a que nalgúnha ocasión lean incluso os documentos que asinan, porque con respecto ao comedor escolar incluso hai un documento no que no primeiro párrafo da ordenanza se fala da competencia de do comedor escolar municipal. Fala vostede, algo que asinou vostede electrónicamente. Entón, bueno, deberíamos de tratar de escapar de todo eso e centrarnos no importante e non empezar a que isto todo é do outro, do demais alá, porque despois, volvo a insistir, asinamos documentos onde pon que un servizo municipal. Por lo tanto, deberíamos de ser un pouco máis serios en canto
a eso. É igual que falar do SAF con que unha competencia da Xunta que ten que financiar íntegramente, vostede descoñece que ten que financialo entre o Estado. Sí, hai un acordo. A ver, bueno, pois xa yo traerei. Se non o coñece, eu yo traigo, sin ningún problema. Hai un acordo entre o Estado e as comunidades autónomas. Por favor, un pouco de rigor. Despois, evidentemente, pode haber moitas competencias nas que haxa moitísimas dúbidas e todas as administraciones e as municipais seguramente, probablemente, e non serei eu que non negue, que asumen máis competencias das propias. Pero tamén hai outras administracións que tamén asumen outras. Entón, mentras non estén definidas ao 100%, as de cada administración é moi complicado, cada un pode falar, pero volvo a decir, que falar con algo de propiedade, máis nada, gracias. Concelleiro non escrito. Ni hablar. Voceira nacionalista. Non dixen que o SAF fora íntegramente da Xunta, dixen que o SAF, que a Xunta tiña que asumir a parte que lle correspondía do SAF, non dixen que fora íntegramente da Xunta. Como lle digo ao señor Villaverde, todo queda grabado, comproben as grabacións. Non sei se podería explicar por que se nos denegou o Plan Concilia no 2024. Non sei se pode aclarar cal foi o motivo da Xunta para denegar esa subvención. E volvemos outra vez ao mismo. Isto solo é dar voltas e marear a xente. Cada un ten que asumir as súas propias competencias. O que decíamos, que o goberno central ten que financiar o que ten que financiar e que os cartos fanse poucos, claro que sí. Que queremos esa financiación íntegra e estable do 100%, claro que sí. Por eso nós, solo por eso vamos votar a favor, pero insistimos, cada un que asuma as súas competencias, porque a Xunta de Galiza non o fai, que saque unha partida presupuestaria digna para asumir esas competencias que reclaman vostedes. Nada máis, grazas. Moitas grazas. Non sei se pretendía poñer en dúbida se o comedor escolar é competencia municipal. E fagolle esta pregunta. Se pode contestarme. Non, eu contesto. Non sei se me daba o turno, porque... Sí, fagolle, como a veces contesto no medio da súa intervención. Non busque o papel, xa sei o que pon. Sei perfectamente o que pon. Eu preguntolle a vostede. No, daquela non me contesta. Ah, vale, entón teño que responderlle como vostede quere. No, eu preguntei... Por favor, de verdad, o sea... Vale, estou no meu turno de intervención. Eu sei o que asinei... Pero a ver, por favor... Vou na percibir se me volve a interrumpir. Eu sei o que asino. Sei perfectamente o que pon. E sei que os comedores escolares son competencia da Xunta de Galicia. Pero sei que neste concello o comedor escolar do Vales Villamarín é un servizo municipal. Si sei que pon aí competencia municipal, que escribiu a técnica, e sei que o asinei, sí. Sei, non. Eso non significa que sexa unha competencia municipal, fíxese. Fíxese. Evidentemente, todos e todas sabemos que o SAF, despois de que se aprobara a lei de dependencia, debería ser un servicio, pero que non está correctamente dotado, nin polo goberno central, non me costa dicilo, financiado o 50% polo goberno central, 50% polo goberno da Xunta de Galicia. O que non debería estar financiado é polos concellos, como está. A día de hoxe, no Concello de Betanzos, aproximadamente non, entre Goberno Central e Xunta de Galicia aportan 12 euros, e o Concello de Betanzos e os usuarios e usuarias aportan outro tanto, aproximadamente. Co cual, eso é o que é inasumible para moitos concellos. Que ademais non se trata de unha pequena aportación, trátase de unha aportación enorme que afoga os concellos e que vai increchendo polos mesmos motivos que falábamos antes, o incremento dos salarios, etcétera, etcétera, etcétera. Cada vez que se liciten
este tipo de servicios, o custe vai a ser maior. E iso vai a ocurrir no noso Concello, pois en breve, que tamén temos que licitar o servizo de axuda no fogar. Dito eso, e volvendo ao tema que nos ocupa, insisto en que sexa cal sexa a decisión ou o acordo entre o Ministerio de Igualdade e as comunidades autónomas do pasado venres, ningunha decisión desa comisión vai a comprometer a continuidade de ningún servizo de conciliación no noso municipio, porque no noso municipio o Concello asume moitas veces íntegramente todos eses servizos. Non asume íntegramente o comedor, porque sí recibimos unha axuda da Xunta de Galicia, concretamente no ano 24, 62.000 euros aproximadamente. Pero sí, por exemplo, asumimos íntegramente os campamentos de conciliación porque non recibimos. Unha explicación a por que non recibimos. Os criterios de valoración moitas veces non, nestas ordes priman pois a ter un CIM, por exemplo, que se acuda como agrupación de concellos, ese tipo de cousas fan nos ter a poboación, canta menos poboación tamén puntúa, que non o vexo mal, pero que son cousas que nos lastran en puntuación. E no ano 24, en concreto, acadamos 33 puntos, teño aquí, e quedamos fora das segundas quendas. Da segunda resolución quedaron fora 76 concellos, dos que os pediran. E hai concellos que reciben, evidentemente, contías moi significativas, que virían de maravilla en Betanzos, pero sí os criterios que se utilizan moitas veces son esos. Hai 3 liñas de axudas, evidentemente os TIMs teñen que recibir as súas axudas, evidentemente os que xa existen, pero hai outro tipo de actividades que favorecen a conciliación que quedan fora, como é o noso caso e de moitos outros, como digo, no 2476 quedaron rexeitados. Volvendo á moción, estando de acordo en que se unha administración superior pode axudar ao financiamento de calquera cuestión, aínda que non sea da súa competencia, como é este o caso, pero crendo firmemente en que a Comunidade Autónoma de Galicia é quen ten que desenvolver todos os programas de conciliación, porque ten as competencias, o noso voto vai a ser a abstención. Señor secretario, que se someta a votación. Votos en contra? Abstencións? Votos a favor? Esta moción queda aprobada co voto favorable do Partido Popular, dos concelleiros non adscritos e do BNG e a abstención do Partido Socialista. Punto seguinte. O punto seguinte é a moción do PP para que o Concello leve a cabo as actuacións urxentes no lugar de Touriñao. Voceira Popular, ten a palabra. Desde o Grupo Municipal do Partido Popular de Betanzos mantivemos recentemente un encontro coa veciñanza do lugar de Touriñao na parroquia de Tiobre, dentro do noso compromiso de manter unha escoita activa e continua das necesidades dos veciños e das veciñas, tanto das parroquias como da zona urbana. Durante a visita, os veciños trasladaron numerosas queixas e preocupacións relacionadas co abandono xeralizado desta zona por parte do Concello. Entre as demandas máis reiteradas destacan as seguintes: escasa periodicidade na recollida do lixo con contedores frecuentemente saturados, estreitez das pistas municipais que require de actuacións de ensanche e mellora do firme, falta de desbroce regular que provoca a invasión da vexetación sobre os camiños, dificultando a visibilidade e o tránsito en moitas ocasións.
árbores nas marxes das vías sen control nin mantemento que supoñen un risco para a seguridade viaria, fincas privadas sen limpar que contribúen á proliferación de pragas e ao deterioro ambiental, ausencia total de cobertura móvil e acceso a internet por fibra óptica, falta de espellos nos cruces das pistas municipais, inseguridade no cruce do cemiterio onde é urxente a revisión da estrada e a colocación dun quitamedos, mal estado da estrada de P0906 recentemente parcheada sen unha solución definitiva. Estas deficiencias son inadmisibles e exixen unha resposta inmediata por parte do Goberno municipal co fin de garantir a igualdade de servizos e seguridade para os veciños de Touriñao, ao igual que para o conxunto do termo municipal. Polo exposto, o Grupo Municipal Popular no Concello de Betanzos presenta ao Pleno da Corporación a aprobación dos seguintes acordos. Primeiro, que o Concello de Betanzos aumente a frecuencia de recollida de lixo no lugar de Touriñao e mellore o estado e localización dos contedores. Segundo, que se leva a cabo un plan de actuación sobre as pistas municipais de Touriñao que inclúa ensanche de tramos estreitos, reasfaltado e mellora do firme, desbroce regular das marxes das vías. Terceiro, que se faga unha revisión técnica e poda do arborado situado nos marxes das pistas municipais. Cuarto, que se instalen espellos de visibilidade nos cruces perigosos das pistas municipais de Touriñao. Quinto, que o Concello insta a Deputación Provincial a instalar un quitamedos no cruce do cemiterio, na DP 0906, así como a revisión urxente dese tramo de vía. Sexto, que o Concello insta a Diputación da Coruña a executar a reparación integral e definitiva da estrada DP 0906 ao seu paso por Touriñao. Sétimo, que se insta aos propietarios de fincas privadas a realizar a súa limpeza e mantemento e que o Concello actúe subsidiariamente nos casos de incumprimento que podan derivar nunha situación de inseguridade ou perigo. Oitavo, que o Concello de Betanzos insta ao Goberno de España como administración competente en materia de telecomunicacións a incluir Touriñao nos plans de extensión de cobertura móvil e fibra óptica. E noveno e último, que a alcaldesa ou concelleiro ou concelleira no que delegue leve bo fin os citados acordos. Mais nada, moitas gracias. Moitas grazas. Concelleiro non adscrito. Gracias, señora alcaldesa. Ben, vou a tratar de vocalizar correctamente para pronunciar este lugar da parroquia de Tiobre. Pido disculpas se non pronuncio moitas veces de forma correcta, eu non son perfecto, e quizáis por eso non milito no BNG. O que sí que non vou a facer nunca é cando non saiba que dicir nunha intervención e faltarlle o respeto a ningún dos concelleiros que aquí estamos. Ben, como non pode ser de outro xeito, imos apoiar esta moción porque recolle as necesidades reais que a veciñenza de Touriñao pois leva tempo demandando. Nós tamén visitamos en moitas ocasións este lugar da parroquia de Tiobre e moitas destas cuestións xa viñeron a este salón de pleno noutras ocasións. Polo tanto, imos a votar favorablemente. Moitas grazas. Voceira nacionalista. Grazas. Pois nada, volvemos a repetir o mismo. Entendemos que é unha moción en termos positivos, busca poñer, pois eso, de manifesto os problemas que poida haber nas parroquias, aínda que, bueno, hai cousas que creemos que realmente non dependen directamente do Concello, como, por exemplo, pois eso, a autoestrada que vai por aí, a recollida do lixo, é dicir, eso entendemos que está acordado co consorcio e habería que modificalo unha vez que se modifiquen os pregos desas recollidas. O da fibra, pois claro que sí que é necesario, porque pois, tal e como traballamos agora mesmo, que moita xente traballa ou teletraballa para fixar población no rural, entendemos que é necesario, que é imprescindible. O desbroce das pistas, pois claro que sí. Entendemos que se debería de facer un calendario tamén para que se fagan correctamente, co cual non vemos obxecto a non votar a favor da moción. Nada máis, grazas. Moitas grazas. Voceiro do Grupo de Goberno ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Ben, o Grupo Municipal do Partido Popular presenta esta sesión plenaria unha moción a que recolle unha serie de demandas relativas ao lugar de Touriñao, que lles aseguran que lles foron trasladados polos veciños e veciñas da zona. Desde o Goberno Municipal queremos, en primeiro lugar,
manifestar o noso respeto por todas as inquedanzas cidadás, neste caso as que afectan a este ámbito rural, mas tamén a nosa obriga é responder con rigor, con datos e coa verdade. Porque, señores do Partido Popular, non todo vale. Non vale presentar unha listaxe de queixas sen distinguir as competencias que realmente lle corresponden ao Concello. Non vale ignorar o traballo que xa se ten feito e tampouco vale acudir á zona rural a facer política interesada e á costa das preocupacións veciñais. En primeiro lugar, o Partido Popular solicita un aumento na frecuencia de recollida de lixo e a mellora da situación dos contedores. Compre lembrar, como xa dixo o portavoz nacionalista, que este servizo non é prestado directamente polo Concello, senón polo Consorcio das Mariñas, do que Betanzos forma parte xunto con outros municipios da comarca. A recollida de residuos na zona rural segue os criterios fixados no contrato consorcial vixente, que establece frecuencias distintas ás da zona urbana por razóns obxectivas de poboación e dispersión. Actualmente, o Consorcio está a traballar na redacción dos novos pregos de contratación, nos cales o Concello de Betanzos está a participar activamente, formulando propostas para mellorar o servizo no ámbito rural. Polo tanto, esta cuestión xa está sendo abordada desde unha óptica realista e cooperativa entre administracións. En segundo lugar, reclámase un plan integral de mellora das pistas municipais de Touriñá, que inclúe o ensanche, o reasfaltado e as limpezas das marxes. Compre sinalar que a maior parte das pistas do noso rural e do mundo inteiro teñen limitacións de anchos derivadas da proximidade de fincas privadas, o que impide agas mediante procedimentos expropiatorios complexos calquera ensanche sustancial. A pesar diso, este goberno municipal leva anos acometendo actuacións de mellora do firme en diversos puntos da parroquia, entre os que se atopan Touriñao, a Madaqueira, Gas ou San Martiño de Tiobre. Ademais, no Plan Único da Deputación da Coruña, recentemente aprobado, inclúese intervencións en Touriñao de Baixo e no Vieiro, entre outras. Por tanto, non falamos de promesas, senón de obras aprobadas, financiadas ou en proceso de execución. En canto á cuestión do desbroce, queremos reiterar que este se realiza ao menos 3 veces ao ano, adoptándose sempre as condicións meteorolóxicas que condicionan o crecemento da vexetación e a eficiencia de intervención. Así mesmo, recordamos que, conforme a legislación vixente, os propietarios das parcelas teñen a obriga de manter limpos os marxes das fincas, ao igual que as administracións do Estado. De feito, fai escasos meses, tivemos que limpar marxes de titularidade da Xunta de Galicia para que os veciños de Infesta tamén do ámbito rural puderan comunicarse co núcleo urbano, algo que tamén é inadmisible. Aínda así, e aínda que non sexa obrigatorio, o Concello de Betanzos asume esa tarefa con medios propios, actuando ali onde se detecta situacións que así o requiren, garantindo a seguridade viaria sen custos e sen disgustos para os veciños e veciñas de Betanzos. Respecto ao arborado nas marxes dos camiños, pois igual que no punto anterior, queremos deixar claro que a inmensa maioría dos exemplares denunciados son de titularidade privada, polo que a súa xestión e mantemento corresponde aos propietarios. Non obstante, en casos de risco evidente, este Concello actúa de forma subsidiaria, tal e como se fixo recentemente en zonas como Sanxiao, Condomiño ou Piadela. Sobre a limpeza de fincas privadas, pois máis do mesmo. Nesta moción reclama actuacións directas do Concello. Lembramos que as competencias sobre as propiedades privadas están delimitadas pola lei. A acción municipal neste eido consiste en notificar os incumprimentos e, de ser o caso, intervir subsidiariamente cando haxa risco para a saúde ou a seguridade. A día de hoxe temos máis de 700 expedientes abertos e realizáronse numerosas intervencións con medios propios. En relación cos espellos de visibilidade, informamos que todos os que foron solicitados formalmente foron instalados ou renovados polos servizos municipais. Outro dos puntos que recolle a súa moción é a problemática da cobertura móvil e do acceso á fibra óptica. Compartimos esta preocupación. É un problema real en moitas zonas do rural galego, mas hai que dicilo con claridade. A competencia en telecomunicacións é do Estado e tamén da Xunta de Galicia. No exercicio da súa capacidade de ordenación do territorio, pode e debe implicarse activamente para facilitar a implantación de redes. Este Concello leva anos trasladando a Secretaría de Estado as limitacións que sofren moitas zonas do noso termo municipal, pero sen unha política activa por parte da Xunta de Galicia, gobernada polo Partido Popular, será moi difícil avanzar en esta materia. Por iso solicitamos que nesta moción tamén se incorpore unha mención expresa á Administración Autonómica como axente clave para mellorar as telecomunicacións no rural. Por último, sobre o cruce do cemiterio Estado da DP 0906, compre lembrar que a titularidade desa infraestructura é da Deputación da Coruña, que ten a competencia sobre o seu mantemento. Este Concello xa lle trasladou en numerosas ocasións as necesidades detectadas neste tramo e seguirá facendo, como é o seu deber institucional.
En conclusión, esta moción presentada polo Partido Popular mestura preocupacións lexítimas da veciñanza con afirmacións incorrectas, omisións interesadas e propostas que ignoran deliberadamente o marco competencial. Desde o Goberno Municipal de Betanzos queremos reiterar o noso compromiso coas parroquias, co rural e coa mellora continua dos servizos públicos. Non facemos visitas puntuais para sacar titulares. Traballamos todos os días, executando obras reais, mantendo os camiños, desbrozando os marches, atendendo a veciñanza e instando a outras administracións cando é preciso. Desde o Goberno Local de Betanzos queremos reiterar o noso compromiso firme coa mellora da vida nas parroquias, coa defensa do rural e co fortalecemento dos servizos públicos, sexa cal sexa a cor político das administracións implicadas. Porque ese é o noso modelo, traballar, cumprir, dialogar e mellorar, non crispar, non confundir, non xerar falsas expectativas. E con todo isto queremos deixar claro unha cousa. A pesar das imprecisións desta moción, imos a votar a favor, porque o fondo da cuestión, que a atención do rural, é compartido. Votamos a favor, pois como acto de responsabilidade institucional e porque este goberno sabe que a pesar do ruído, os feitos están da nosa parte. Nada máis nesta primeira intervención. Moitas grazas, voceira popular, ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa. Mire, vostede fala de que o lixo, evidentemente, todos sabemos como se xestiona, pero que se están redactando ahora uns novos pregos, non? Pois nós o que pedimos aquí é que se teña en conta que os veciños e as veciñas do rural teñen teñen menos frecuencia de recollida, en moitas ocasións teñen menos disposición de contenedores e que ademais pagan o mesmo que os veciños que vivimos na zona urbana de Betanzos. Non é a primeira vez que o decimos. Pois se están redactando uns novos pregos, isto é unha suxestión que nos din os veciños. Punto número 1. Punto número 2. Na nosa moción, o acordo número 5º e 6º di que o Concello inste a Deputación Provincial a instalar un quitamedos no cruce do cementerio, así como a revisión urxente deste tramo de vía. Punto 5º. Punto 6º, que o Concello inste a Deputación da Coruña a executar a reparación integral. Eu non estou obviando as competencias ou de quen é titularidade. As vías, quero decir. Eu non sei que parte, non sei se leu a moción ou simplemente leu o papel que ten diante, non o sei. Eu estou falando de que o Concello inste a Deputación Provincial. 7º, que se inste aos propietarios de fincas privadas. Non dixen que o Concello teña responsabilidade sobre as fincas privadas, por suposto que non. O que sí ten que facer, que ademais foi unha iniciativa recurrente do Partido Popular xa na pasada legislatura, é obrigar aos propietarios a que fagan eso. E senón actuar subsidiariamente, que é o que poñemos aquí, nos casos de incumprimento que podan derivar nunha situación de inseguridade ou perigo. O sea, exactamente o mismo que acaba de decir vostede. Eu entendo que vostede non leu a nosa moción, está soltando por aí un montón de palabras. Que o Concello de Betanzos insta ao Goberno de España como administración competente en materia de telecomunicacións. Bueno, en definitiva, isto é o que nos trasladan os veciños, non dunha forma interesada, senón que son as súas preocupacións, as súas necesidades, e é o que lles preocupa, e, polo tanto, nós seguiremos, tanto neste caso, no caso de Touriñá, como no caso de calquer outro parroquia, lugar, barrio ou rúa de Betanzos, seguiremos trasladando as súas peticións con rigor, con datos e con verdade, como dixo vostede, e sin ningún tipo de política interesada, porque esta é a política que lle interesa aos veciños. Se non, eu, si quere, vamos un día, vostede e falamos ali con el, cos mesmos veciños que falamos nós. A ver que lle parece o que nos dixo vostede, a resposta que nos dou hoxe aquí. Pero, bueno, en fin, isto é o que din os veciños e isto é o que di o Partido Popular. E cada un que faga o que considere oportuno. Mais nada, moitas gracias. Concelleiro non escrito. Grazas, señora alcaldesa. Ben, simplemente reafirmarnos na necesidade urxente de actuar tanto para garantir servizos como para garantir unha seguridade digna xa non só no lugar de Touriñao, sino en todo o rural betanceiro. Moitas gracias.
Moitas grazas, voceira nacionalista. Grazas, pois nada, como xa dixemos, imos apoiar a moción porque entendemos que ven como unha maneira positiva, como unha maneira de mirar polas parroquias, neste caso por esta, pero por todas en concreto, o sea, en xeral, e nada máis, grazas. Moitas grazas, voceiro do Grupo de Goberno. Señora Alcaldesa, ben, señora Vázquez, vostede di que non lle leín a moción que presentaron, pero vostede tampouco me escoitou. Eu fixe un esforzo agora de escoitarlle na súa segunda intervención e fala do punto 5º, 6º, 7º, primeiro, así por encima, bueno, o noveno obviamos, evidentemente, non? Pero non fala do segundo e do terceiro, no que fala dunha inspección técnica que ten que facer o Concello de Betanzos sobre a arborade nas pistas municipais, nas marxes das pistas municipais. Na súa exposición de motivos tamén pois fala de cuestións que fan unha mención ou insinuación directamente do que tengo que facer o Concello e que, por tanto, considero que na súa segunda intervención e na súa moción, que tampouco sei se vostede a leu ben, a que presentou, obvia pois estas cuestións que eu dixen na miña primeira intervención. De todas formas, e como tamén dixen e non me escoitou na primeira intervención, todas esas cuestións e sobre todo fixo incidencia na Deputación Provincial, xa dixen na primeira intervención que non temos medo a pedirlle, a instarlle, a exixirlle a Deputación da Coruña, a Xunta de Galicia, ao Estado, a quen sexa, indistintamente de quen goberne, cales son as necesidades que teñan os veciños e veciñas de Betanzos, sexan de Touriñao, sexan de Castro, de calquera parroquia e incluso da zona rural, evidentemente. Por tanto, vostede o que fixo foi unha escoita, sei que a fixo interesada a miña primeira intervención, pero como xa se mencionou anteriormente neste pleno, a hemeroteca está aí, a podemos revisar e escoitar que leu vostede, que dixen eu, e vostede, unha vez máis, volve a botar balóns foras do que se refire a todo o que é a competencia que ten a administración local. Eu non quero imaginarme se vostede algún día chega, esperemos que non, a ser alcaldesa deste Concello, cando se vexa co papeloreo que ten que facer con todas as competencias que vostede cree que ten que asumir este Concello. Nada máis e moitas grazas. Moitas grazas. Só vou a facer un comentario entendendo a moción en positivo, entendendo como un traslado das queixas lexítimas de veciños e veciños desta parroquia en concreto, pero sí aclarando que de todas as cousas que di, que son moitas en todas os veciños e veciñas teñen razón, o que ten os puntos que de verdade entran dentro do que o Concello ten que desenvolver de primeira man é o plan de actuación sobre as pistas municipais, co ensanche onde sexa posible, reasfaltado e mellorado firme e tal, e que se instalen espellos de visibilidade nos cruces perigosos nas pistas municipais, pero se son municipais hai que instalalos, e hasta aí. O resto é instar a Deputación, instar aos propietarios, instar ao Goberno de España, e podería poñerse instar ao Consorcio das Mariñas a que cando elabore os pregos se teña en conta isto da frecuencia nas zonas rurais é unha carencia que ven de hai 20 anos, cando as zonas rurais, entendo eu, pois había menos poboación que na actualidade, e nos 8 concellos a frecuencia é a mesma en toda a zona rural e é escasísima. Estamos totalmente de acordo. Ata que haxa un novo contrato non se pode incrementar esa frecuencia. Xa dixen aquí que este contrato remata en outubro de 25 e que a idea sería ter licitado para esas datas. Dubido, pero bueno, espero que non estemos moi lonxe dunha nova adxudicación na que sí se teña en conta pois todo o que variou, por exemplo, rural nos 8 concellos. Nos 8 non son Betanzos. Ou se teña en conta a singularidade do casco, que tampouco se ten, por exemplo. E outras que teñen outros concellos.
pero na zona rural, o tema da recollida no rural é unha constante. Ben, entendo que se aproba por unanimidade esta moción, así que pasamos ao punto seguinte. Rogos e preguntas. Eu propoñería, se lles parece, dada a hora que leamos as respostas do pleno anterior e se queren entregannos as deste, respostamos para o que ven resumindo a pregunta, se están todos e todas de acordo. Parecelles ben? Ou lemos as preguntas primeiro? Non? Non están de acordo? Vale, pois entón damos lectura. Quen dá lectura? As preguntas do pleno anterior e despois pídolles aos tres grupos que nos acheguen. Non as teñen. Bueno, pois non las fan chegar para dar resposta a todas as rogos e preguntas no seguinte pleno. Voceira do Grupo de Goberno ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa. Contestación ás preguntas realizadas no pleno de abril de 2025. Respostas ás preguntas do grupo non adscrito. Respecto ao pintado de prazas de aparcamento para persoas con mobilidade reducida. O Goberno municipal ten previsto iniciar nas vindeiras semanas un plan de repintado das rúas que se estenderá durante os próximos meses. Este plan inclúe, evidentemente, todas as prazas reservadas para persoas con mobilidade reducida, como as situadas fronte á piscina municipal. Sobre o peche dos baños públicos o día 20 de abril de 2025. O peche dos baños públicos o pasado domingo 20 de abril foi un feito puntual, motivado por unha incidencia no servizo. En moitas ocasións como esta, a causa está relacionada con actos vandálicos que inhabilitan temporalmente o funcionamento destes espazos. Non hai ningún cambio no horario de apertura durante os fins de semana e estanse a reforzar as medidas para evitar que esta situación se repita. Respecto a diversas reclamacións no Parque Canino. Recolléronse as demandas dos usuarios do Parque Canino relativas á fonte e á necesidade dunha zona de sombra. O Concello está a estudar solucións viables para mellorar estas instalacións, dando resposta progresiva ás necesidades detectadas. Respostas ás preguntas do Bloque Nacionalista Galego. Sobre o proxecto da AC 542. O Goberno municipal está a estudar o proxecto publicado pola Xunta de Galiza no que se inclúen actuacións sobre a execución das paradas de autobús, incluídas as escolares, os accesos a camiños e vivendas e a reorganización dos pasos de peóns na contorna da AC 542. Actualmente atópase en período de alegacións ata o 2 de xuño e o Concello está a elaborar as súas propostas e observacións ao documento. Unha vez dispoñamos do proxecto definitivo, adoptaremos as medidas que correspondan para garantir a seguridade viaria dos peóns, incluindo o repintado e redistribución dos pasos na zona de infesta, así como as solicitudes específicas da veciñanza. Respecto ao informe para o estudo da remunicipalización do complexo deportivo do Carregal. Antes de ter celebrado o pleno ordinario do mes de abril, xa tiñan a súa disposición o informe de remunicipalización do complexo deportivo do Carregal. No Concello Municipal de Deportes, que será convocado para o día 6 de xuño, darase conta en profundidade de todo o que se contempla no complexo deportivo municipal, mas xa podemos adiantar que se están traballando na elaboración de novos pregos de condicións do devandito espazo municipal. Sobre a muralla do Valdoncel. Os servizos técnicos municipais están a realizar un seguimento da situación do citado muro, o cal é de propiedade privada. Sobre os escudos das provincias do Antigo Reino de Galicia. O Goberno municipal é consciente do valor simbólico dos escudos situados na Praza de Alfonso IX e da necesidade da súa restauración. Actualmente, estáse á espera da recepción de orzamentos para a súa reparación. Unha vez dispoñamos do orzamento definitivo e este sexa aprobado, procederase á execución dos traballos. Compre sinalar que as persoas que realizaron anteriormente estas tarefas non se dedican profesionalmente a este tipo de restauración, polo que os prazos concretos dependerán da súa disponibilidade. En todo caso, manteremos o compromiso de recuperar este símbolo patrimonial da nosa cidade. Respecto ao pintado de prazas de aparcamento para persoas con mobilidade reducida no ámbito do complexo deportivo do Carregal. O Goberno municipal ten previsto iniciar nas vindeiras semanas un plan de repintado das rúas que se estenderá durante os próximos meses. Este plan inclúe, evidentemente, todas as prazas reservadas para persoas con mobilidade reducida, como as situadas fronte á piscina municipal. Sobre a eliminación de especies invasoras. Tal como xa se expuxo nesta mesma sesión plenaria, o Goberno municipal
mantén o seu compromiso coa eliminación de especies invasoras no espacio público. Estamos a revisar a composición vegetal das novas plantacións para garantir que cumpran cos criterios ambientais axeitados e tomarase as medidas necesarias no caso de detectarse especies non adecuadas. Coincidimos na importancia de dar exemplo de bo facer e respeto polo medio que nos rodea. Respecto ás tarefas de rozas de malezas. O Goberno municipal está a poñer todo o esforzo e dedicación tanto cos operarios municipais como a través de empresas externas para facer fronte ao crecemento de vegetación nos camiños e espazos públicos. Entendemos as queixas veciñais, pero compre lembrar que a erva medra de xeito simultáneo e intenso en todo o termo municipal e que, mal a incrementarse os medios, estes seguen a ser limitados. As rozas estánse a realizar de forma continua e reiterada e queremos poñer en valor e agradecer o gran traballo que realizan os operarios municipais para manter os camiños no mellor estado posible. Sobre a situación da Fundación CIEC. Estáse pendente de recibir a información económica por parte da Fundación. Respostas ás preguntas do Partido Popular. Respecto á Marquesiña, cita na praza Enrique IV. Informámoslle que os operarios municipais realizaron a limpeza da cuberta e recolocaron as tellas da Marquesiña situada fronte á praza de Enrique IV, eliminando o risco existente. Respecto ao chan do Palco da Música. Somos conscientes do estado do chan do Palco da Música. Está previsto incluir a reparación das lamas danadas dentro das actuacións de mantemento dos espazos públicos nas vindeiras semanas. Sobre a tapa de rexistro de R situada no medio da rúa Pintor Seijo Rubio. Efectivamente, detectouse o afundimento da tapa do rexistro diante do parque na rúa Pintor Seijo Rubio. O Concello xa solicitou a intervención da empresa responsable para proceder á súa reparación. Respecto á roza no Camiño Real de Obre. A roza do Camiño Real de Obre, como a de outros camiños municipais, feise de maneira continua ao longo do ano. Non obstante, esta é a época máis complexa pola elevada proliferación da vegetación, polo que está previsto actuar nesta zona nas próximas datas. Ben, pois se fan entrega dos rogos e preguntas deste pleno. Agradézollo e, sin máis asuntos que tratar, levantamos a sesión. Boa noite.